Buenos días a todos y a todas. Vamos a dar comienzo al pleno ordinario del 26 de febrero. De acordo con lo establecido en el artículo 130.4 del Reglamento Orgánico Municipal, informo ao público asistente de que a sesión ten carácter público e vai se proceder a súa grabación e difusión para xerar coñecemento da cidadanía dos asuntos tratados nela. As persoas asistentes como público a sesión o fan libremente, enténdese que dan o seu consentimento á grabación e difusión das opinións e imaxes que delas se obteñan. Por favor, manteñan os seus móviles en silencio. Comenzamos. Punto número 1. Parte resolutiva. Único, mocións urxentes en asuntos de competencia de pleno según o artículo 22 da Lei 7/1985 que non figuren na orde do día. Aquí se traen tres justificamos a urgencia de cada un. Por favor, alcaldesa. Sí. Por cuestión de orden, solicito una palabra, como se puede ser. Sí, diga. Vale, señora alcaldesa, solicito la palabra por cuestión de orden antes de que se proceda a la justificación de la urgencia de los que se traen hoy fuera del orden del día. Nuestro grupo quiere dejar constancia de que no estamos de acuerdo con la forma de que se han traído estos expedientes a este pleno. La semana pasada se celebraron comisiones informativas y en ningún momento se trató ningún punto relativo a los reconocimientos extrajudiciales. Posteriormente, el viernes, en Junta de Portavoces se nos comunica que se llevaría a pleno ordinario un REC por un importe de unos 25.000 euros para el pago de pequeñas facturas a pequeños autónomos. En esa misma Junta de Portavoces manifestamos nuestro malestar por el tipo de proceder. Se nos pidió disculpas una vez más y se nos aseguró una vez más que se intentaría hacer mejor, comprometiéndonos a enviar la documentación el lunes. Llegó el lunes y la documentación no fue remitida. Preguntamos expresamente si finalmente habría REC, dado que no se había enviado nada, y se nos contestó que se enviaría el martes. Tampoco se envió el martes. Finalmente la documentación llegó el miércoles a las 5 de la tarde, a menos de 24 horas de la celebración del pleno. Pero no solo eso, no se trataba de un solo REC, sino de 3 RECs. Entendemos la necesidad de este gobierno de abonar facturas y de cumplir con los proveedores y nadie cuestiona la importancia de pagar a pequeños autónomos. Lo que cuestionamos es la falta de planificación y reiterado incumplimiento de los compromisos adquiridos, así como la falta de respeto a esta corporación una vez más. No se puede pedir comprensión y al mismo tiempo actuar de manera contraria a lo comprometido apenas unos días antes. No se puede vaciar el contenido de las comisiones informativas y trasladar expedientes complejos al pleno sin el tiempo mínimo imprescindible para su estudio. Y además, nos parece increíble la falta de coherencia política. Cuando ustedes estaban en la oposición, al anterior gobierno le recriminaban precisamente esta forma de gobernar, denunciaban la improvisación y sostenían que los reconocimientos extrajudiciales de crédito no eran la forma más idónea para el pago de facturas. Hablaban incluso de ilegalidad. Es más, estando en la oposición, casi siempre votaron en contra de los REC. Hoy, sin embargo, no solo recurren a ellos de manera reiterada, con estos van 5 ya, sino que lo hacen reproduciendo exactamente aquello que tanto criticaron. Por todo ello, desde el Partido Socialista de Cambio, proponemos que estos 3 reconocimientos extrajudiciales de crédito se dejen sobre la mesa y que se convoque un pleno, bien sea extraordinario o un pleno ordinario en las fechas posibles, con el fin de que todos los miembros de la corporación dispongamos del tiempo suficiente para analizar la documentación y así poder tomar la decisión más correcta. Muchas gracias. Señor concelleiro. Sí, gracias. Perdón. A ver, que pasa? Digo, acaba de facer unha proposta que deixa sobre a mesa. Poderemos falar sobre eso. Sí. La propuesta se tratará cuando se trate el asunto. Es que todavía no se ha tratado el asunto, ni siquiera se ha declarado la urgencia. Bien, pues entonces, por unha cuestión de orden, se me pode explicar ou ben a alcaldesa ou ben a secretaria, unha vez fale o señor concelleiro e justifique a urxencia, vamos a ter oportunidade de falar e, bueno, decir se a urxencia está justificada ou non. Vale, gracias. Señor concelleiro. Gracias, buenos días. Como bien saben, se lleva aquí a este pleno la propuesta de estos REC. La urgencia creo que está más que motivada. Las empresas necesitan cobrar por los servicios o suministros que han prestado. En especial, hay ciertos casos, como es el tema de seguros o el tema de talleres, que necesitan ser abordados
sin intentar retrasar semanas o más meses el pago de estas facturas, por eso se traen así a pie. A raíz de la intervención realizada por el portavoz del Partido Socialista, es verdad todo lo que dice, ya me he disculpado yo mismo con todos y me vuelvo a disculpar ahora. Al final se lleva entre red intentando diferenciar a aquellos que, por ejemplo, tienen informes de levantamientos de reparo, del técnico o coordinador responsable de área correspondiente, o si tiene reparo suspensivo o no, para, digamos, facilitar la identificación de las facturas que vienen aquí al Pleno, en vez de estar en un único red, están en 3 red en función de la particularidad o del tipo de factura que se trae aquí, si tipo de reparo, reparos suspensivos, no reparos o informes de levantamiento de reparo, para la mejor identificación de las mismas. Con respecto a los importes, es verdad que es un importe que es prácticamente el doble, que lo he comentado en días previos en junta de portavoces el viernes pasado, pero bueno, al final se estuvo revisando por parte de intervención aquellas facturas que podían tener una especial urgencia o necesidad de cobro en los próximos días y de ahí que se aprovechara para incorporar otros más. Por eso se trae estos red aquí con esta urgencia, en especial pues, por temas de seguros y demás. Y yo solicitaría, empezando por mis disculpas a todos los concejales, a todos los grupos municipales por haberlo traído con este apremio. No es lo ideal, no es lo mejor, no es lo más correcto. Lo ideal es llevarlo con tiempo para que puedan estudiarlo, examinarlo, llevarlo a las comisiones y procedimiento completo. Pero bueno, es una situación muy concreta, unas facturas muy concretas, están perfectamente diferenciadas unas de las otras en los diferentes red y creemos que es importante que se aborden cuanto antes y no retrasar más estos pasos. Gracias. Sí, Ana. Pois, moitas gracias, señora alcaldesa. Eu quero unirme á crítica que fixo o voceiro do Partido Socialista, porque ademais están a mentir. Vostede acaba de decir que o dixo o viernes que eran sobre 20.000, pero que veñen máis, non son 20.000 euros, é máis facturas. E ademais quero tamén relatirlle ao seguinte, mire, unha das propostas ven de un informe que se emitiu en decembro do ano 2025, é dicir, do ano pasado, de 2 meses, tiveron tempo a facelo e traer con tempo. Eu non lles digo que non poidean traer todo, pero este podía non avanzar en tempo e forma porque aquí o POM, visto o informe de intervención de 22 de decembro de 2025 e visto o informe de intervención municipal do Mantenimento Extrajudicial de Proyecto BIS 23 de decembro de 2025. Tempo tuveron que xe 24, 25 ou 26 de febreiro. En canto ao xente, tamén lle quero decir que a señora alcaldesa o viernes xunta de voceiros dixo que ela podía as riendas deste tema para que non volveramos a ter que chegar a última hora sin ter moi claro o que íbamos votar. Non son moitas as facturas, o que si houve onde un revolution de información subida ao portal do pago electo que calquera o entendía. Aparecen informes de intervención de decembro do 23, perdón, do 25, aparecen o informe de intervención deste mes, aparecen 3 propostas distintas e despois tampouco acabo de entender porque tampouco aparecen todas as facturas dese informe de intervención de 2025 de decembro, aparecen algunhas, outras pagaron en decembro, outras veñen agora, outras dirán non se sabe como. Entonces eu non sei cal é a urxencia de por que non se fixo isto con tempo, porque xa lle digo unha proposta que ven do informe de decembro do 25 e despois non me vale o que dixo agora, tamén o dixeron o viernes que iban a ser facturas de pequenos empresarios que había que axudar ao pequeno comercio e estamos totalmente de acordo. Unión por Cambre trouxo algunhas destas facturas que traemos ustedes aquí, trouxémolas nós en decembro do 24 e vostedes votaron en contra. Entón, o que non era urxente en decembro do 24 é urxente agora. Revisen, non entendo tampouco o cribado que fan de facturas, Venen unhas, constame que empresas que veñen aquí a pagar unhas facturas teñen facturas máis atrasadas de tempo máis atrasado e esas non veñen. Non entendo esta ausencia, máis ben porque o que se nos vendeu outro día en xunta de voceiros o venres non se cumpriu. Dixo a señora alcaldesa que ela tomaba riendas para que non volvera a pasar e que non pasou eso, que pasou peor ainda.
Onte, ás 5 da tarde, chegaron uns informes que tuveronos, creo que a todos, máis ou menos, unha noite traballando con un desbaraxuste total e absoluto. Unión por Cambre non está a favor desta ausencia, vai a votar en contra da ausencia porque vostedes fan da ausencia un hábito, están a facer, fixeron no Copós, fixeron no Xeo con outro rei, e isto así continuamente, e era precisamente o que vostedes criticaban na oposición. Tenemos tempo despois de falar da proposta que fixo o Partido Socialista. Moitas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. É verdad que onte eu tive unha especie de complexo ao ver a documentación de ser unha muller paga, porque, claro, teníamos hecha documentación e como concellera tens que estudiar e chega a pensar que o nivel que teño mental non me dá para tanto. Non, señores e señoras do goberno, isto non funciona así, porque ustedes ten un tempo de abondo para examinar as cousas e poder tomar unha decisión. Non está. Respecto desta nova chantaxe, porque é unha chantaxe, a justificación que fai o señor Rubén de non unha chantaxe, a ver o que fan os grupos da oposición, que somos tan malos que non queremos pagar os autónomos, todo está justificadísimo. Nós queremos que os autónomos, nós somos os primeiros que queremos que os autónomos cobren en tempo e forma. Pero nese totum revolutum de todas esas facturas, informes, en fin, é moi difícil tomar unha decisión. Xa se lle lembrou, xa se fixo aquí un relatorio de como vostedes antes, cando estaban na oposición, decían H, agora N. Nós non imos a votar tampouco a favor desta ausencia. As disculpas, home, agradecese que ao menos non teñan unha postura de maior chulería, pero non abunda para nada con estas disculpas de que se entregou tarde, de que o que se fala unha xunta de voceiros é unha cousa, despois faise outra. É verdad que veñen informes que son correctos, pero vostedes non actúan correctamente. Si vostedes teñen tempo de contratar todas esas festas que saben que lles van a dar votos, isto, que é a parte máis importante para un concello, que é a economía do noso concello, a economía de verdade, debía de ser prioritaria. E darlle á oposición as ferramentas para que poidan tomar unha decisión, fiscalizar, facer o noso traballo como debemos de facelo. E non estar con xollos que nos fan chiribitas ás 2 da mañá. Non imos a pasar por aí. Por non falar, a parte do REC, ven o tema da póliza de accidentes, que me troncho, porque xa non estaba en plazo ese contrato, vostedes traen, e digolles unha cousa, a hora de contratar unha póliza de accidentes, infórmense ben como se contrata. Traballei para esa compañía, é unha compañía norteamericana que se chama AIG e que fan o seu negocio de non pagar o que teñen que pagar como pase algo. Xa lle lo digo. Así que todos a camiñar ben, non esvalemos, que non esvale ningún funcionario, porque ídelo a ter crudo para cobrar. Non está justificada a ausencia. Para nós, como veixo para o resto dos grupos, espero que sexa unánime esta postura. Moitas gracias. Gracias, unha intervención. ¿No? Bueno, pois eu quero comentar, aclarar ou poñer en riba da mesa que isto parece que o que están cuestionando aquí é o noso capricho de traer estas facturas porque nos dá la gana de atropellar, de imponer e sin tiempo e sin margen de maniobra. Non, mire, nós non traemos estas facturas aquí porque queramos actuar desta maneira. Nós traemos estas facturas cando podemos, non cando queremos. Nós dependemos dun departamento de intervención que as presenta despois de moita dedicación, moito tempo, moito traballo, que creo que eso merece un respeto por parte de todos. A situación non é ideal, non é a mellor, nin para os funcionarios, nin para nós.
pero vostedes, como concelleiros e políticos, teñen que ter esa dosis de xenerosidade, entender que os funcionarios fan o traballo da maneira que poden e cando poden. Nós non facemos isto a traición, por capricho, por gusto, por gana. Nós facemos isto e traemos isto cando podemos, en coordinación co Departamento de Intervención, que aporta o que pode e cando pode. Partindo desa base e partindo desta situación, creo que o concepto e a forma de entender é outra. E vostedes están vendendo aquí que nós estamos para atropellar, para despistar, para engañar ou para manipular. Non é así, non é así. Nós traemos o que podemos, cando podemos, e cando os funcionarios, boamente, con moito esforzo, moita dedicación e moito traballo, poñen a nosa disposición estas facturas. Facturas que son responsabilidade de todos. Facturas que debemos, que non teñen gran relevancia e que podemos afrontar si todos poñemos da nosa parte. E sobre, que xa comentaron varias veces o Partido Socialista e Unión por Cambre, que si nós criticábamos cando Unión por Cambre gobernaba, quero dicirlles que isto é como unha enfermedade. Hai diferentes tipos de enfermedade, con diferentes consecuencias. Non é o mesmo unha simple gripe que un cáncer en fase terminal con resultado de muerte. Ambas, por favor, silencio, por favor. ¿Puedes apagar o micro, por lo menos, por favor? Porque esto non é... Mire, si ten problemas, traiga unhos tapós. Si lle molesta, traiga unhos tapós. Pero entón, no meu dereito de expresarme como considero igual que vostede. Si lle molesta, traiga unhos tapós. Non, eu non berro, eu falo alto. Non se confunda, señor concelleiro, non se confunda. Continúo. Pero isto non é a defensa de la urgencia. Sí, claro. E a defensa que fixeron vos? E a defensa que fixeron vos? É a mesma que estou facendo eu. Vos defenden a súa postura e eu defendo a miña. Punto. Por favor, me quere deixar terminar, señora concelleira. Moi ben, continuo. Ambas, estou falando dunha gripe e estou falando dun cáncer terminal. Ambas teñen consecuencias, pero o nivel de gravidade non se pode comparar. Xa que, aínda que as dúas sexan enfermedades, o que nós traemos hoxe aquí son facturas defendibles con informes claros e dentro da legalidade. O que vostedes traían eran recs con informes contundentes e desfavorables que cuestionaban a viabilidade e a legalidade dos mesmos. Eso quero deixalo claro, porque sempre din que nós criticábamos ou non criticábamos. Sendo tratándose do mesmo mecanismo, o nivel de gravedade ou de implicación ou de legalidade non é a mesma. Non é o mismo unha simple gripe que un cáncer terminal. E ambos son enfermedades. Eso nos quede claro a todos. E agora pasamos ás votacións. Votamos a urxencia, por favor. Votos a favor da urxencia deste REC. Votos en contra. Votaron a favor as abstencións. Abstencións. Votaron a favor os concelleiros e concelleiras, os grupos municipais, o Partido Popular e a Asociación dos Veciños, e en contra o resto dos concelleiros e concelleiros. Por tanto, nos aprobamos. Alcaldesa, sobre la propuesta que dice por cuestión de orden, ¿no se ha escuchado? ¿Qué importe? Señor concelleiro, ¿cuál es el importe total? Una era por importe de 11.283,88, otra por 25.613,76 y otra por 30.387,02. En total suman unos 67.000 euros. ¿Y usted me quiere decir a mí que quiere hacer un pleno extraordinario por 70.000 euros? No, dice extraordinario. Mencionó extraordinario, señor concelleiro. Primero dice extraordinario, ordinario. Vale. Quería aclarar eso. Un pleno extraordinario por
por 60.000 euros. Parece unha vergonza, parece unha vergonza. Vergüenza es no traer nada en comisiones y llevar varios plenos sin traer ningún punto para tratar y luego intentar meter puntos en urgencia. Eso sí que es una vergüenza. Mire, as comisións por non podes que a Xunta de Portavoces foi o Berres, un día de diferencia, grazas. Un concepto de ¿qué votamos? Estamos votando la propuesta de Caballero. ¿Qué votamos? Entonces, dou por feito que os outros 10 restantes a votación vai na mesma orden. Yo supuse que la urgencia era de todos, ¿no? De todos. La votación es de todos. No por nada, renunciado do punto para uso dos tres. Por lo tanto, É votación integral. Non hai que ir por moi ben. Bueno, pues entonces pasamos á parte declarativa. Pero hay una cuestión. Vamos a ver. La propuesta, cuando se solicita un asunto que de sobre la mesa es cuando se debate o asunto. Aquí o asunto non se debateu, por lo tanto non hai proposta de deixalo sobre a mesa, vale? Xo dixo antes a secretaria. Continuamos. Parte declarativa. 2.1, declaracións institucionais. A cadena, entonces voy a presentar una moción oral de urgencia. Mocións dos grupos municipais. Aquí tenemos 3 mocións de non por cambio quere cambiar unha, quere cambiar a da Viártabra, según comentou, e presentou unha sobre o Parque Francisco Rodríguez. Pero bueno, aquí quero aclararlle que isto non é unha moción, é un robo. E tamén decirle que esta semana hubo mesa de contratación sobre este tema. Entonces, eu creo que non é viable. Sí. Ben, pois eu vou a defender cando me toque esta moción, que é unha moción e non un robo. E, bueno, vostede é a presidenta e me dirá se é un robo porque eu teño argumentos para demostrar que isto é unha moción. Entón, cando chega un momento, se me deixe explicar, explicaré. Moi ben, empezamos ca moción, cas 3 mocións, a moción dos árboles. Esta deixamos ao final. Empezamos ca a moción dos árboles, que esta tamén presenta unha serie de defectos, xa que o punto 1 non é competencia municipal, o punto 3, 4 e 5 son robos, e o único que sería viable sería o punto 2 desta moción. Que decide? Sí, dígame, que deciden? Que deciden facer con esta moción? Manteñen o punto 2 xa levamos adiante ou cambian por robos? Voy a preguntarle, señor concelleiro. Me da palabra, ¿verdad? Sí. Sí, muchísimas gracias. Muy mal. Vamos a ver, nos queremos que isto é unha moción, claramente. Que vamos a defender porque precisamente o queremos porque se fai unha declaración de intencións na primeira parte na atendendo a este tema, donde se defende que o que nos estamos proponendo é o artículo que acabamos no artículo 125. O artículo 125 dice: los plenos ordinarios dentro da parte dedicada ao control dos demais órganos da corporación garantizarase de xeito efectivo a formulación de robos, preguntas e mocións. Cousa que non ven está dentro da moción do punto de. Entiéndese por moción non resolutiva, esta moción que nos presentamos unha moción non resolutiva, a unha declaración ou manifestación ou manifeste a súa posición política en relación con un tema de interés municipal ou sea. Nós non presentamos unha moción con estas características. É unha declaración ou manifestación dunha posición política en relación con un tema de interés xeral. É unha proposta de posicionamento político ou declarativo de carácter institucional ou testimonial. Non é un robo. Por tanto, está claro
está claro e evidente que nós non solicitamos, como dicen os rodos, non ten cabida a interpretación que se trata de unha formulación dunha proposta de actuación dirixida á alcaldesa ou a un membro da corporación. Non pretendemos iso, non facemos esa cosa. E non ten cabida porque o artículo 25 di como moción non resolutiva a mesma definición di que a formulación dunha declaración manifesta a súa posición política en relación con o tema de interés municipal ou xeral, é dicir, teñen carácter testimonial. Non se pretende solicitar ninguna actuación nin proposta de actuación do goberno municipal. Isto xa se fixo e non deu resultado. Agora trata-se de unha manifestación, unha posición política con un tema trascendental de trascendencia municipal. Por tanto, estamos ante unha moción do artículo 125 do RODO. Ahora ben, se o que incomoda ao goberno municipal son os términos do que se redacta o acordo, pois que hai problema nisto, nada, modificámoslo, se non hai problema ningún, e os trasladamos a seguinte cuestión. Primeiro punto, poñer en valor a importancia do campo da feira próxima polo que o denominamos, o queremos denominar, o queremos plantear desde esta posición política, como, sen efectos jurídicos, por lo tanto, como ben de interés cultural e medioambiental. Segundo, consideramos imprescindible desistir de seguir con a mutilación da rueda. É unha posición política que nós plantexamos no noso partido. Terceiro, se no caso justificado de ausencia obteríamos previamente os informes que concretaron a necesidade da tala de arbolado en cuestión, sempre máis a consideración prevista nas normas auxiliares. Excedente de arbolado a conservar un proxecto adecuado. Cuarto, propondríamos a apertura dun período de consulta pública a vecinanza sobre a conservación e transformación do campo da feira, tendo en conta a súa importancia patrimonial, tanto cultural como medioambiental e paisajística. E, por lo tanto, a exposición de motivos, por lo tanto, sí que a conservaríamos e a plantearíamos. Insistimos, o feito de que nos denominemos isto como incorporemos o artículo 25 desfai toda a dúbida sobre o tema de que isto pode ser un robo ou non pode ser un robo. Non se plantea desde esa posición, senón que se plantea desde outra posición. E despois demostraremos que hai mocións aquí que se plantearon nese sentido, efectos institucional e non efectos de mocións como de outro tipo de cuestións. Gracias, señor concelleiro. Esta moción solo cabe se manteñen o punto 2. Primer punto non é competencia municipal, volvo a repetir, e o terceiro, cuarto e quinto son robos. Queren manter esta moción co punto 2? Queren variar os demais puntos e pasados a robos? Esta moción, volvo a repetir, só se pode tratar si manteñen o punto 2. Sí ou non? No, perdón, si ou non é unha expresión, a palabra e o contexto, por favor. Isto non é un interrogatorio. Non. Dígame sí ou non, se vamos variante a moción ou non vamos. É o que quero saber, señor concelleiro. Eu lle digo as condicións. Se interésame e se non, continuamos. Vou contestar. Vou contestar. Nos planteamos a moción dispoñendo, cambiando, por facer un entendimento do goberno municipal, cambiando o punto dos acordos. Tal como dispusemos en maio de trasladamos. Disculpe, señor, ¿podría repetir eso? ¿Podría repetir eso, por favor? Sí, no ustedes, sino a todos, porque al final estamos en posición de todos. Los acordos serían poner en valor a importancia do campo da feira próxima da feira, por lo que nominamos, posibilitamos literalmente como ustedes queiran, definido sen efectos jurídicos, por lo tanto, como de interés cultural e medioambiental. Declaramos, facemos unha declaración, non que se dijo sin efectos. Estoy dicindo que iso non é competencia municipal, a declaración non é competencia municipal. Entonces, claro, usted complete. A ver se nos entendemos. Si quere llevar adiante a moción con punto 2, ou si quere Pero se nos entende, señora secretaria, que dice cales son os términos do acordo, enténdense entre ustedes e aclárense plantear o que temos que plantear, decir, ou usted, ou a secretaria, ou usted, aclárense quen é. Señora secretaria... Non, e eu pedindo que se aclare vostede. Non eu estou aclarando. Eu estou pedindo, por favor. Señora secretaria, quere que continuemos coa exposición dos acordos para ver
se isto é unha moción está de acordo con 125 ou non. Sí, por favor, señora Presidenta, señora Secretaria, que me permite usted que siga cos acordos, o tema dos acordos. Sí. Muchísimas gracias. Entendo que sí. Gracias. Poder en valor a importancia do campo da feira, porque nominamos, non sei se o término nominamos, pero exponemos a potenciar sin efectos críticos, pode ser, por suposto, como de interés cultural e medioambiental. Segundo, consideramos imprescindible, nós, al partido político que hacemos esta mención, imprescindible desistir de seguir a mutilación da regla. Non facemos ningún asunto ni transmitimos o tipo de goberno. Sencillamente, nos declaramos ese tipo. Tercero, no caso justificado de ausencia, obteríamos previamente os informes que concretaran a necesidade da tala. Nos obteríamos, nós, se fósemos do goberno, informes que concretaran a necesidade da tala de arborado en cuestión, sempre baixo consideración previa nas normas auxiliares de diferente arborado conservar como un proyecto adecuado. Portanto, somos nós os que exponemos que faríamos isto no goberno. Claro, ou pondríamos a apertura dun período, nós pondríamos a apertura dun período de consulta pública de finanzas sobre conservación e transformación no campo da feira que ten en conta a súa importancia patrimonial importancia patrimonial tanto cultural como medioambiental e paisajística. Por tanto, os términos son a consideración de proposta respecto do artículo 125. Sí, adelante. Sí, bueno, respecto tal como nos ha redactado los puntos A, segundo, tercero y cuarto, si con esta nueva redacción, si a mi criterio se encuadrarían dentro del artículo 125. Sin embargo, en cuanto al primero, quiere usted poner en valor la importancia del campo de la feria, por lo que utiliza varios términos, eso es esencial. Lo nominaríamos como bien de interés cultural, no es lo que he tomado, es necesario que me exprese qué expresión en concreto quiere decir, porque es importante a la hora de determinar su ubicación. Lo suprimimos. Lo suprimimos. Entonces, ponen en valor la importancia del campo de la feria. Sí. Vale. Después explicaremos por qué dentro de... Entonces suprime esa punta, ¿no? Suprime, lo dejan como poner en valor la importancia del campo de la feria. Sí, suprimiremos porque podemos separar. Claro. Yo a mi criterio sí en este post de redacción es difícil. Ahora sí, adelante, lo que querías. Muchas gracias. Hay que votar la ausencia, que es justificada. Bueno, a justificación é esencial porque se está a nos entender pública por parte dos países centro importante. Se temas a los clubs o bloque nacionalista tamén, digamos que un juego, se non recordo mal, e nos parece que tenga importancia para unha declaración de ausencia neste sentido. Votamos ausencia. ¿Votos a favor? Unanimidad. Gracias. Bien. Exposición de motivos. Exposición de motivos. Unión por Cambio presentó unha moción no pleno ordinario diciendo que non que sí, ante a tala ou a poda de alta intensidade que se estaba producindo sobre o arbolado do campo da feira e o campo dos cochos. Moción que foi rexeitada a entender a como. Producimos aquí o contido da moción que se trata. O Goberno do Concello de Cambre solicitou entre o Concello Territorial de Patrimonio a tala de 27 plantas no âmbito do campo da feira e cochos por un presunto mal estado e amenaza á seguridade xurídica. A solicitude baseábase en dos informes da empresa Legamo Infraestructuras Urbanas SL, un xeral, informe de evaluación de riesgo de arbolado público en zonas baixo mantenimiento de Legamo en Cambre e outro complementario de 28 de outubro de 2025 que identifica os 27 árboles que se pretenden talar no campo da feira na coñecida como Feira dos Cochos. A solicitude consegue a autorización do Concello Territorial de Patrimonio na sesión de 27 de novembro de 2025. Unión por Cambre entregase esta autorización por la prensa no día 9 de diciembre de 2025 e por comentarios feitos en redes sobre o contido dun voto particular feito por un membro do Consello Territorial. O anuncio na prensa deixa moitas dúbidas de como se pretende continuar o proceso de tala unha vez obtido a autorización de patrimonio. Por outra banda, o voto particular plantea a necesidade de redactar un documento proxecto que profundice e amplíe os informes de Legamo, informes non avalados por técnicos municipais e que se abra un período de exposición pública ou período de suxerencias
para a participación ciudadana no asunto interesa. Estes feitos producen esperanza sobre como se vai a desenrolar este proceso, sobre todo de cal vai a ser o resultado. É por ello por lo que traemos este asunto a consideración do pleno. É imprescindible lembrar a trascendencia cultural da Feira de Cambre e, por lo tanto, do seu recinto. E por ello entendemos necesario revisar alguna norma. O campo da feira está vinculado, como o seu propio nome indica, a celebración da Feira de Cambre, da que se desconoce cando se iniciou. Ten a súa referencia escrita no ano 1752, segundo consta no catastro do Marqués de Ensenada, e celebrábase o terceiro domingo de cada mes. Supónse que é sobre 1853, durante o reinado de Isabel II, debido á modificación da legislación da época, a Feira de Cambre pasou a facerse 2 días ao mes, o día 2 e o terceiro domingo de cada mes. Así hasta hoxe. A época de esplendor da Feira de Cambre, como toda Galicia, prodúcese durante o siglo XIX e boa parte do siglo XX, hasta os anos 60-70, nos que as condicións socioeconómicas do país galego estiveran a cambiar de xeito radical. Como mostra da importancia da Feira de Cambre, trasladamos o seguinte comentario. Historia comercial de La Coruña, 1994, paguen en 495. No ano 1900, o Concello de Cambre decidiu celebrar a feira todos os domingos de mes. Sin embargo, pouco despois decidiuse que o tercio do terceiro domingo do mes non se celebraría de bendita Feira de Cambre. Isto refírese a que na Coruña se celebraba unha feira o terceiro domingo, pero como se fixo a de Cambre, a Feira de Coruña se deixou de facer. Ao principio do século XX, a feira era un soto de castilleiros. A feira era un soto de castilleiros que, con centenarios, posteriormente foron sustituídos polos actuales estacados. En cuanto a calificación deste espacio na nova seguridade na ficha de catálogo, se dio o seguinte: observacións. Escenario da antigua Feira de Cambre de gran importancia para a zona. Conserva un gran valor como centro cívico de todo el ayuntamiento, valorizado por la presencia de la iglesia, casa construccional, etc. Excelente arbolado a conservar y completar con un proyecto adecuado. En cuanto ao documento de plan xeral, aprobado inicialmente, colócanse este espacio no catálogo de bienes culturais, naturales e paisajísticos, coa codificación do elemento natural e paisajístico e de protección ambiental. Está claro que o plan xeral, incido, non está aprobado, pero bueno, hai un inicio de expediente onde xa se pretende a colocación. A tal anunciada debe obter, neste caso, como mínimo, unha autorización do órgano de goberno que corresponda ao previo expediente onde disponse por o proxecto, a que se refiere a números auxiliares en vigor e os informes técnicos e jurídicos sobre a necesidade de como optar a adaptación do documento plan vigente. En principio, a espera dos informes de concreción non se divida a necesidade de adaptar a total ou parcial, pero sí da súa ausencia. E esta é a que hai que verificar e justificar nunha actuación sobre un ben de interés cultural e medioambiental. A intervención sobre os 27 árboles do campo da Feira dos Coxos necesita un proxecto, estudio, análisis de informes técnicos municipais, máis alá dos informes genéricos da empresa legal, informes que non se leron. Necesítase saber o estado concreto de cada árbol para definir o grado de cada, se é necesario instalarlo agora ou se pode esperar un tempo. Cal será a calidade, o tamaño do factor de crecemento da peza a replantar e unha relación entre a tala, a reposición e a contorna en que se produce, de forma que se poida comprobar que se cumplen os objetivos. O objetivo non é outro que talar e replantar ordenadamente segundo un plan para que estes espacios non perdan o seu estatus de elementos de catálogo ou protección ambiental ou de mantito de outra forma que non quede pelado con unha intervención agresiva sobre 27 exemplares. Neste mesmo pleno, o de decembro do BNG, levou tamén un rogo sobre este mesmo asunto, onde mostraba a súa preocupación de propoñer que era de interés valorar e estudiar as especies a replantar, facendo fincapé na necesidade de elaboración de un proxecto que combine a sensibilidade coa seguridade. Este rogo foi aceptado por o equipo de goberno. Por exposto, parecenos incomprensible, ainda que non nos sorprenda, que o día 19 deste mes de febreiro seguira coa mutilación de parte do arbolado, facendo caso omiso da moción e o rogo aceptado sen aportación dos informes necesarios ni técnicos da necesidade e urxencia nin urbanísticos da adecuación da tal as condicións urbanísticas e sen atender o rogo aceptado. Por outra banda, compre resaltar que a operación de mutilación dáse no tempo de colocación dunha carpa que evidentemente se atopa fora da escala do espacio que se pretende. Non hai que ser moi expertos para ver que se compite e afecta e impón o que ali existe. O criterio
que resía hasta o momento é que a instalación de elementos efímeros no campo da feira debían ser tales que non competirían en menos que afectaran ou menos afectaran o patrimonio ali existente. Estes elementos debían adaptarse ao espacio libre existente sin competir coa calidade do campo da feira. É dicir, o goberno municipal tomou a decisión de cambiar o criterio existente hasta o momento por diferentes gobernos para a colocación dos elementos efímeros, calma, neste caso, tomando a decisión de que esta fose o elemento a destacar en detrimento do patrimonio existente, e iso sí implica, isto implica mutillar o arbolado, pois mutilase. É polo dito que entendemos a necesidade de formular unha declaración ou manifestación de posición política en relación con este asunto, do que non cabe dúbida é o interés municipal. Acordo. Quitamos o punto primeiro, habíamos falado, decimos, consideramos imprescindible de seguir coa mutilación, imprescindible desistir de seguir coa mutilación da arboleda. No caso de justificación de urgencia, obteríamos previamente os informes que concretaran a necesidade tratada da arbolada en cuestión, sempre baixo consideración prevista nas normas subsidiarias de excelente arbolado a conservar un proxecto adecuado. Terceiro, propondríamos a apertura dun período de consulta pública de finanzas sobre a conservación e transformación do campo da feira en contra da súa importancia patrimonial, tanto cultural como medioambiental. Empresarialística. Moitas gracias. Gracias a una intervención. Sí. Disculpe, señor. Entonces, el punto primero, en donde poner en valor la importancia del campo de la feira. Perdón, vale, vale. No, disculpe, porque tiene usted razón. El primer punto también, pero sobre ese Muchísimas gracias por el comentario, que estuvo muy Gracias. ¿Alguna intervención? Sí, Sí, gracias, señora. No, perdón, soy. Ay, perdón, que no te vi a partir. Bueno, buenos días a todos y a todos. Desde el Grupo Municipal Socialista de Grande queremos comenzar dejando muy claro que estamos a favor de la conservación del arbolado del campo de la feria y estamos en contra de cualquier actuación que suponga talas indiscriminadas, podas agresivas o intervenciones sin los informes técnicos y jurídicos perceptivos. Sin embargo, no podemos apoyar el punto 4 de la moción, no porque estemos en contra de la participación vecinal, sino porque no compartimos abrir procesos de transformación o promesas de cambio cuando el ayuntamiento no tiene a día de hoy capacidad ni medios para afrontarlos. Si ni siquiera somos capaces de resolver con agilidad cuestiones básicas de mantenimiento urbano, no sería serio abrir debates sobre transformaciones estructurales de este espacio. Lo que sí defendemos es cumplir la normativa vigente, exigir informes técnicos y jurídicos completos, actuar con proporcionalidad y criterio profesional, evitar actuaciones agresivas sin respaldo documental, así como la puesta en valor del espacio. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista votará a favor de la moción si se retira el último punto de la propuesta de acuerdos. Gracias. Sí, gracias, señora alcaldesa. O campo da feira de Cambre é o máis emblemático que podemos ter a máis da igrexa que temos a Carón. E está claro, dende fai moitísimos anos, o que hai que facer co campo da feira. E chegamos a día de hoxe co problema sin resolver. Curioso. Nos, evidentemente, estamos a favor que se conserve o campo da feira co seu carácter. Estamos a favor que se revise que tipo de arborado se vai a poñer. Na moción o señor Leirós falou dos castiñeiros, quizá hoxe en día non sería moi axeitado que nos caen os ouvidos encima da cabeza, pero evidentemente os plátanos de sombra, que además de ser un árbore foránea, que a mellor moita xente non o sabe, é alóctona, non nos pertenece, ten tamén as súas boliñas pica-pica que dan bastante alergia, temos problemas de poda que se demostran actualmente que causan podredume, en fin, que hai que revisar o que hai que replantar, pero temos que ter os informes, temos que ter as autorizacións. Partimos deso. O que se fixo aí diante das nosas narices o día que tivemos o último, que era comisión o pleno, que motosserra, nin que fora mi lei, estuvera
escándalo. Porque iso non é unha poda. A poda non ten nada que ver con ese tratamento que lle dan a estas árbores. Nos, ao igual que comentou agora o Partido Socialista, non estamos de acordo no punto cuarto, que é o da consulta pública. Mire, o público sabe moi ben o que quere. Quer un campo da feira funcional con árboles que dean sombra, que lles permitan vir aos actos que deciden vivir, e desde logo o que non queremos, non estamos de acordo, pedimos que retiren esta parte porque creo que os veciños o que fan é escoller representantes municipais, que somos nós. A opinión da veciñanza xa sabemos cal é, e entón eu creo que iso estaría delegado en nós mesmos, non? E o da carpa, home, é que iso foi unha cantada que a quen lla pretendían colar. Vostede que van fum, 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 non sei que número de árboles foron, pero donde molestaban, quitáronse. Non é serio. Isto está tratado, está resolto. Resolvámoslo, pero cos informes e con todo a tramitación como ten que ser. Público. Como digo, se se retira o punto cuarto, nos estaríamos a favor de votar esta moción. Gracias. Señor concelleiro. Sí, vamos a ver, por orden un poquillo. Quería hacer solo unos matices para aclarar estos puntos. Quero decir a ustedes que la Ley de Patrimonio Cultural de Galicia, digo para recalcar a posición do primeiro punto que se refirió a parte esa do primeiro punto que se refirió. La Ley de Patrimonio Cultural de Galicia dice que se integra no patrimonio etnológico e dice que os efectos desta lei integrarán o patrimonio etnológico de Galicia. O punto 3 dice o efecto de su posible declaración de interés cultural o de carregación se propone en el valor etnológico de los siguientes bienes. Un dos bens que se definen como de valor etnológico, por lo tanto, son os recintos das feiras de Galicia. Por lo tanto, o primeiro que deberíamos facer paralelamente é ver se isto, se o campo da feira de Cambre ten valor etnológico ou non ten valor etnológico. É muito importante neste tema, porque o mellor iso nos permite outro tipo de carregación. Pero sí que é moi importante. Nos, na nosa banda, insisto, isto son proposicións, non ten ningún efecto jurídico, por lo tanto non ten ninguna trascendencia a efectos jurídicos, diríamos que nos teníamos unha relación corroborada e a que diríamos a que máis ha previsto que o Centro de Investigación Forestal de Lourizán pertenece a Xunta de Galicia, pertenece a Consello Rural da Xunta de Galicia, por lo tanto, le pediríamos que fuera menos, non unha empresa como está sendo, que legal, que con todos os nosos respetos, pero vamos, pero creo que deberíamos de acudir a outras vías para pedir el análisis desta área. Tamén queremos decir que aquí hai outros problemas, como vostede decía, tamén un problema do pavimento que en seu momento se colocou, bueno, non vamos a discutir ahora, pero que iso permite unha poca permeabilidade do solo, permite un garetamento das raíces, le permite unha falta de oxigenación, e o mellor, visto este proyecto, pues habría que valorar se iso tamén é causa, do que estamos agora. O punto 4, respecto ao punto 4, non temos inconvente para chegar a un acordo en levar esta posición de tal punto 4. Sencillamente, nós queremos que a participación ciudadana sempre está ben, sempre que detrás os ámbitos, e queremos que sempre teña unha opinión. Non queremos que nós, como representantes, teñamos todas as opinións, pero se iso vai a repercutir no tema da moción, por suposto que lo retiramos sin problema. Moitas gracias. Gracias. Bueno, antes de pasar as votacións, quero facer unhas puntualizacións sobre o contido desta moción. Xa expuxemos e explicamos en numerosas ocasións a situación dos árboles e a súa poda. E hoxe traen aquí unha moción basada en comentarios feitos en un voto particular. Un voto particular que discrepa dunha maioría que aprobou unha actuación determinada basada en datos, documentos e informes. Un voto particular non ten máis valor que iso, unha discrepancia ca decisión xeral dunha maioría. Non ten poder vinculante nin determinante, polo tanto, só é un voto particular. E vostedes
Danlle relevancia a unhos comentarios feitos nas redes e a un voto particular por riba dos informes de dous técnicos enxeneiros agrónomos especializados e experimentados que levan anos tratando estos árboles e coñecen moi ben as enfermedades desta especie. E non só iso, senón que ademais danlle máis relevancia a un voto particular que a decisión favorable da maioría do Consello Territorial de Patrimonio. Este goberno, lles podo asegurar, que non fai absolutamente nada sen os permisos pertinentes nin sen a supervisión dos técnicos competentes. E, sobre todo, a miña responsabilidade como alcaldesa é garantir a seguridade dos veciños. Nin me podo permitir, nin me podo arriesgar a que por non podar en condicións un árbore enfermo cause un accidente a algún veciño ou ocasione daños ou lesións aos viandantes. Ustedes verán que é o máis importante, se a integridade e seguridade dos nosos veciños ou non podar en condicións as árbores enfermas con grave risco de caída sobre os viandantes. Moitas gracias. Pasamos ás votacións. Perdón, señor concelleiro. Pasamos ás votacións. Señor concelleiro, xa tuvo os seus turnos de intervención. Señor concelleiro, estaba todo explicado, todo aclarado. Creo que non nos cabe duda, cada un ten a súa postura e súa intención de voto. Moitas gracias. Pasamos ás votacións. Votos a favor? Sí. Sí. Votos en contra? Abstencións? Gracias. Votaron a favor as concelleiras e concelleiros dos grupos municipais de PSOE, Cable, BNG e a concelleira non ascrita. Non houve ningún voto en contra e se abstiveron as concelleiras e concelleiros do Partido Popular e a Partido Popular. Moitas gracias. Continuamos ca seguinte moción de unha por Cambre, Cambre reivindica a Xunta de Galicia a construcción das 10 rúas entre 4 camiños etc. Justificamos a urgencia, por favor. Gracias. A justificación da urgencia é porque a situación que corren os veciños e veciñas de Cebre é importante por o tránsito que hai ali, vendo que en ningún momento a Xunta de Galicia incorporou os orzamentos autonómicos ninguna partida para esta construcción de vehículos. Creemos que debemos de poñer accións de parte do Goberno de Cambre e da Corporación para facer forza para que a Xunta teña en conta esas necesidades de seguridade vial. Gracias. Moitas gracias. Votamos a ausencia. Votos a favor? Señora alcaldesa, al haber salido la concejala señora Pinto Lamas de salud de sesiones antes de la votación iniciado el asunto, se computa como abstención, especialmente porque se nos había de otro. Gracias. Peluquillo. Moitas gracias. Durante os gobernos de Unión por Cambre reiterouse en múltiples ocasións diversas peticións ás administracións competentes sobre actuacións de mellora de seguridade dos peóns, sen que, no caso que nos ocupa, Cecerbe, se obtivera respostas ninguna por parte da Xunta. En setembro de 2024, este pleno aprobaba unha moción na que se reivindicaban beirarrúas tanto a Deputación da Coruña como a Xunta de Galicia, sen que ninguna desas peticións tiveran resposta ata o momento. Tal é así que nos orzamentos autonómicos para este ano 2026 non se incluíu ningún orzamento para o Concello de Cambre. Cambre, que está atravesada por múltiples infraestructuras viarias, conforma un núcleo polo que atravesan cada día milleiros de vehículos que, ademais de complicar a circulación rodada nas estradas nas que non hai beirarrúas nin sendas peonís, deixan aos peóns nunha situación de especial vulnerabilidade. Vulnerabilidade que quizá é máis grave no caso que nos ocupa ao non ter nin siquiera un artén polo que camiñar e protexerse do paso dos vehículos rodados. Compre sinalar que no caso de Cecerbe a existencia dunha urbanización onde residen numerosas familias que non ten conexión peonil co centro da parroquia supón un gran
problema para os veciños e veciñas que residen ao longo da estrada AC214 entre 4 camiños en Travio e a Mota en Cecebre e na AC221 que comunica o apeadeiro de Cecebre a ponte que cruza o embalse de Cecebre cara ao Mota. O 19 de xuño de 2018 e o 12 de abril de 2019, o entón alcalde Héctor García Patiño enviou un escrito á Xunta de Galicia solicitando as beirarrúas entre o cruce de 4 camiños e a zona de apeadeiro de Cecebre, escritos que se volveron a reiterar con data 7 de abril de 2021, tal e como sigue. Logo de ver que con data 19 de xuño de 2018 o número de registro SIR, co fin de darlle continuidade á senda peonil que este Concello fixo no ano 17 na estrada AC214 ata o cruce de 4 camiños, solicitouse a esa axencia que faga un proxecto de seguridade viaria na AC221 entre o cruce de 4 camiños e a zona do apeadeiro de Cecebre, co fin de que esta administración execute as obras necesarias para garantir aos cidadáns unha axeitada seguridade viaria. Logo de ver que con data 12 de abril de 2019 e o número de registro de saída se reiterou a solicitude anterior, tendo en conta que a día de hoxe non se obtivo ningún tipo de resposta, a medio da presente reiterase de nova solicitude, comprometéndose o Concello de Cambre a poñer a disposición desa administración os terrenos necesarios para a execución das obras, polo que se solicita se nos remita a relación dos terrenos necesarios para poder levar a cabo as obras de mellora de seguridade vial mencionadas. Xunto con estes escritos, durante os gobernos de Unión por Cambre mantiveronse reunións coa Xunta para abordar este tema sen que polo momento se acadara ningún tipo de avance, aínda cando o Concello lle propuxo á Xunta traballar dende Cambre para acadar os terreos e poñeros a súa disposición. Sempre houbo do Executivo autonómico acalada por resposta. Visto todo o que antecede e tendo en conta que hoxe Cambre conta cun goberno do Partido Popular, formulamos ao Pleno a seguinte proposta de acordo. Instar a Xunta de Galicia a construción das beirarrúas na AC214 dende o cruzamento de 4 camiños en Travio cara ao lugar da Mota. Segundo, instar a Xunta de Galicia a construción de beirarrúas por parte da Xunta de Galicia na AC221 dende o cruzamento de 4 camiños en Travio ata o apeadeiro de Cecebre, chegando ata o inicio da ponte que cruza o embalse de Cecebre cara ao Horto. Terceiro, trasladar dito acordo plenario á Xunta de Galicia e 4, dar traslado aos grupos da oposición de todos os trámites que se fagan en relación con esta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Segunda intervención. Andoqueira. Sí, gracias, alcaldesa. Desde el Grupo Municipal Socialista de Cambre, como no vamos a apoyar esta moción, como no podría ser de otra forma, queda claro que, bueno, nadie lo duda que la seguridad de nuestros vecinos no puede esperar más. Desde el 2018 este Concello ha solicitado a la Xunta la construcción de las aceras en la AC214 y la AC221. Se han hecho reuniones, se han ofrecido terrenos, se han reiterado las solicitudes y la respuesta siempre ha sido la misma, nula. La realidad es que es muy grave, no hay aceras ni sendas peatonales, cada vez más vehículos circulan por esa carretera, niños, mayores, familias enteras caminan por ahí expuestos a un peligro real. Cada paso por estas carreteras es un riesgo que podría evitarse. Esto no es una mejora opcional, es una obligación, y cada día que pasa sin estas aceras o sendas es un día que la Xunta deja a los vecinos en riesgo de peligro. La verdad, poco más tenemos que añadir ya a este tema recurrente, que es recurrente y más que reiterado. Esperemos que esta vez la Xunta, del mismo color político que el Gobierno municipal, cumpla con la responsabilidad y que se ejecuten las obras. Muchas gracias. Muchas gracias. Segunda intervención. Andoqueira. Sí, gracias, señora alcaldesa. Como vecina de Cecebre, pois agradezo a todos os grupos que teñan votado esa visión sobre a nosa desasistencia. Basta ir a Cambre de Cecebre para ver como esta estrada, dado que non se fixeron outras alternativas, pois é unha loucura de tráfico. Si ademais de eso lle sumamos as pochangas que padecen, pois xa nos podemos imaginar como é camiñar. Dende o BNG viñamos demandando desde fai moito tempo, non porque eu sexa de Cecebre, sino porque é de lógica, a Cecebre vai moita xente como vai ao Encoro e zonas de alrededor para ver a perigosidade con que se circula por aí.
eu pediría que sí que se cambiara un punto, e é que vostedes na moción piden que vaya ata a presa de Cecebre. O muro da presa de Cecebre é dos lugares máis perigosos deste concello. E máis, si acompañas a unha persona maior que vai ao teu carón, porque non podes, é dicir, cabe un pé en riba de outro e se eres moi delgado igual non se cepillas se pasa o coche, pero non hai beira rúa. Eu no seu momento plantexei que se falara con Emalsa, pero é verdad que a estrada é de competencia da Xunta, logo, por tanto, que se entenda a Xunta con Emalsa no que lle pertenza, non? Do concepto de beira rúa, o BNG en este entregar igual que sexa unha beira rúa oficial co seu chan pertinente ou que sexa o que se chaman agora sendas que se están poniendo en moitos sitios, que é con asfalto ben pisado para poder usalo, lógicamente, con seguridade. Logo, por tanto, pídolles que modifiquen esa parte, ampliando o remate do que é o muro da presa, o muro de contención, e máis aló, porque chegamos, quédanos unha zona, además aí é moi doado facer unha senda nesa zona de Dribes, porque a estrada aí é ancha, con conseguir ata o límite do noso concello, porque logo en Abegondo sí que hai. Pedimos que se recolle esa parte e, como non, imos a votar a favor si recollen ese aspecto. Moitas gracias. Muchas gracias a la dirección. Sí, gracias, buenos días. Nuestro voto va a ser favorable, ya que consideramos que es una demanda histórica. Creo que incluso podríamos decir que todos los partidos en algún momento preguntamos por este asunto en los plenos, que hasta ahora pues no se hizo. Sí que es verdad que llevamos unos años de bastante abandono de la Xunta y, como dijo el compañero del PSOE, a ver si ahora con un poco de suerte que son del mismo color, pues nos empiezan a mirar con un poco más de cariño, porque es un poco vergonzoso, como dijo María, que en el presupuesto 2026 no venga un solo euro para cambio, ¿no? Entonces, bueno, si por lo menos empezaran por algo como esto, que creo que es una demanda histórica de todos, sería un buen paso. Gracias. Muchas gracias. Bueno, en la Xunta, na estrada... Perdón? Contestarme a petición do BNG. Perdón, sí. Moitas gracias. Evidentemente vamos a recoller modificamos aí, totalmente de acordo, o que apuntabas ti, ese tramo quizáis é o que menos problema lle dá porque teñen uns arcens incluso anchos. Recollemos a vosa proposta e sería a modificación desa carta. Moitas gracias, ahora sí. En la Xunta, na estrada AC214, vai se levar a cabo o reforzo de firme localizado, el fomento da mobilidade sostible, itinerario peonil e ciclista no treito de Axira, itinerario peonil e ciclista en Sigras. Na estrada AC221 se vai levar a cabo o reforzo de firme localizado. Senda na C214, treito Friáns 4 Camiños. Trátase dun treito de senda peonil duns 1140 metros. Será Freis, perdón. Será Freis? Sí. Seche Friáns? No, dixe Freis. No, dixe Freis. Trátase dun treito de senda peonil duns 1140 metros a executar pola marxe dereita da estrada, estímase un orzamento duns 620.000 euros. Senda na C221, treito Oleiros 4 Camiños. Trátase dun treito de senda peonil duns 1190 metros a executar pola marxe esquerda da estrada, estímase un orzamento de 650.000 euros. Senda na C221, treito 4 Camiños en Coro de Cecebre. Trátase dun treito de senda peonil duns 1520 metros a executar pola marxe dereita da estrada, estímase un orzamento duns 850.000 euros. O reforzo de firme na C214 é unha obra licitada
con data 28 de maio de 2025, cunha previsión de remate aproximadamente nesta primavera. No Concello de Cambre están a actuar entre o PK 1 máis 631 e o 7 máis 300. En función do estado do firme, levaránse a cabo fresados e reposición da capa de rodaxe ou recrecemento do firme. O orzamento estimado no Concello de Cambre é duns 608.222,68 euros. Gracias. Unha pregunta sobre isto. Mire, bueno, en relación un pouco que traduxemos a moción, sí que recorre vostede aí unha actuación de 1.500 metros de senda peonil hacia o Polo de Cebre, 850.000 euros. A pregunta é, eso está incluído nalgún orzamento? É que non sabemos nada de eso. Hombre, evidentemente ten que estar, porque se me dieron estos datos, estos informes, está previsto e aprobado. Si non, a Xunta non. E podo pedir que nos fagan chegar? Sí, le fago chegar o que necesito. Gracias. A todos os grupos, Sí, por supuesto. como sempre. Gracias. Pasamos ás votacións. Votos a favor? Disculpe, señora Esperanza, ¿cómo queda la moción? A moción queda formulada como está e en vez de rematar na ponte que cruce os baixes de Cebre cara a Horto, se remataría no cruce que vai a Pires. No límite. No límite do Concello. Chegando ao inicio do cruce, Chegando ao límite do Concello, que é chegando ao límite hacia Pires. ao límite do Concello, que é o cruce hacia Pires, non? Claro. Moitas gracias. Pasamos ás votacións. Votos a favor? Abstencións? Son tres, popular, máis referido o señor Márquez, ao centro durante da votación, e o resto dos concelleiros e concelleiras votaron a favor da moción. Moitas gracias. Bueno, e agora pasamos a ese cambio que vostedes queren facer da moción do peaxe por a de Francisco Rodríguez, pero eu digo que isto é un robo, non é unha moción, e ademais sobre este tema, esta semana xe houve mesa de contratación e estamos pendentes da adxudicación da documentación. Gracias. Ben, pois, se me permite, moitas veces, señora alcaldesa, eu vou a intentar explicar por que considero que é unha moción e despois quero pedir, preguntar á señora secretaria se existe algún precepto legal que proíba a este pleno adoptar un tipo de acordo no que instamos a que o goberno agilice un procedimento de contratación. Isto, ao final, o pleno vai se posicionar políticamente sobre a vontade política de sacar adiante ou priorizar un arranxo dun parque ou non. Explico o inicio da moción. A lei de base de réxime local di que corresponden en todo caso al pleno municipal de los ayuntamientos y a la asamblea vecinal en el régimen de concejo abierto las siguientes atribuciones. Una de ellas, el control y la fiscalización de los órganos de gobierno. Entonces, sigo pensando que esto es una moción. Aquí no estamos proponiendo una proposta de actuación concreta de arreglo dun bache para, no, estamos pedindo que dentro de todas esas de esos expedientes que ten o goberno sobre a mesa en contratación e que a Xunta de Goberno ten que adjudicar se priorice un pola situación que está pasando agora mesmo dende onte que se pechou o parque infantil do Barco, que era o único que quedaba aberto no que é o barrio do Brasal. Entonces, isto non é unha proposta de arreglemos un bache ou non, isto é unha proposta ao pleno municipal para que votemos si consideramos que é prioritario darte unha prioridade precisamente a esa adjudicación. Entonces, eu entendo que isto é unha moción e xa lle digo, me gustaría saber se hai algún precepto legal que proíba que isto se trate como moción. Gracias. Señor concelleiro, quería apuntar algo.
Sí, simplemente aclarar que obviamente estamos totalmente de acuerdo en el sentido de que se tiene que dar prioridad y agilidad a una obra como esta para reparar ese parque. Simplemente me gustaría mencionar que este martes a las 9:30 ya hubo mesa de contratación, entre otras cosas, sobre esta obra. El problema del retraso es que se han presentado varias ofertas, varios intentos de empresas para ser adjudicada la obra, y una por otra, pues cuando iban a requerir documentación o lo que sea, pues íbamos pasando de una a otra y eso pues conlleva un retraso. En concreto, pues por fin, la empresa correspondiente pues estaba todo correcto y bueno, procederemos en los próximos días a la adjudicación. Entonces, bueno, simplemente para adelantar que esto ya está hecho prácticamente. Gracias, señor secretario. Sí, gracias. En relación contestando a lo que señalaba la señora Fan, pues me remito, para no extenderme, a las consideraciones que realicé no informe que se lle remitiu en relación a outra moción. Por lo que respecta ás diferencias entre robos e mocións. Os robos, con arreglo ao Regulamento Orgánico Municipal, pois é unha formulación dunha proposta de actuación dirixida ao alcalde ou a algún dos membros da Xunta de Goberno local. Ben, pois aquí, no propio teor literal da proposta, ustedes instan a Xunta de Goberno local a adjudicación da mellora. Por lo tanto, están propoñendo unha determinada actuación a Xunta de Goberno local. Eso ten encaixe nun robo. Por outra banda, tamén dicir que, de acordo con a sentenza que mencionei no informe, porque repito que todos teñen tratado, a sentencia que menciono señala que, en consecuencia, en el supuesto elevado por el Tribunal de las propuestas aceptadas en las residencias del Pleno, en la medida que el Grupo Municipal pudo introducirlas en el apartado de robos y preguntas como robo dirigido al equipo de gobierno para que este recogiese el espíritu y voluntad de las 4 propuestas, habida cuenta que por su contenido se incardinaban las mismas bases en el concepto de ruego de propuestas de resolución, no es posible proclamar que se haya producido una vulneración del derecho fundamental a la participación en asuntos públicos y de forma indirecta en el derecho fundamental de igualdad ni en el de petición, por cuanto que pueden tratarlo de robos. Gracias. ¿Qué decide, señora Mira, concelleira? pero que a mí me parece moi ben que me lea un informe que gustaría, que fixen ese traballo onte. Pero que non preguntei eso. Eu preguntei se hai algún precepto legal que proíba ao Pleno adoptar un acordo para instar a outro órgano municipal, que é o que traemos, porque o explicou antes Juan e o volvemos a explicar. A señora secretaria no seu informe di que o artigo 125 do RON fala de que pode haber mocións, rogos e preguntas. E di, as mocións incorporadas no exercicio de labor de control e fiscalización en moitos casos recollen cuestións que teñen máis encaixe, pero iso de máis encaixe como rogos, entendendo como tales a formulación dunha proposta. Dentro dos rogos terían cabida todas aquelas mocións que teñen por obxecto solicitar. Entonces, é que nos estamos comiendo las mociones que por lei podemos presentar, que esas mocións estén incluídas dentro do apartado de robos, igual estamos intentando que non haxa mocións. Entón non entendo, e máis, señora alcaldesa, se me permite, e máis, despois do que acaba de dicir o señor concelleiro de Economía e Facenda, que o teñen prácticamente resolto, porque non deixan debatir e que haxa unha posición do Pleno que é soberano sobre Señora concelleira, creo que quedou ben claro a exposición da señora secretaria, teñen aí os informes técnicos e xurídicos pertinentes. Isto non é unha moción, é un robo. Que decide? Mantén a do peaxe, cambias por robo, retira o peaxe? Cal é a súa decisión, por favor? Ben, pois entonces vou pedir que conste en acta e que a señora secretaria, por favor, emita un informe no que se nos diga que precepto legal imprime, prohíbe facer este tipo de mocións en canto a fiscalización do equipo de goberno. Non vou a convertilo nun robo, evidentemente o goberno de Cambre está a negar un dereito fundamental que temos os concelleiros da oposición e non queren debatir o que está pasando no Temple, que sí que vou a decir, onte pecharon o parque infantil do Galco e ahora mismo os rapaces do Temple non teñen ningún lugar onde xogar, ao aire libre. Non queren debatir, non lles gusta debatir, por eso non queren esa moción, porque había debate. No robo só van decir, aceptamos o robo como fan sempre, e despois non fan nada. Sigan así, moitas gracias. Bueno, os peches dos parques, ben sabemos de onde veñen e onde está a responsabilidade. Ben sabemos de onde veñen e como. Manteñen a moción do peaxe? Señora concelleira. Sí, pues vamos a ver así. Justifique a urgencia.
vamos a la ausencia de y vamos a la urgencia. Bueno, ausencia tenemos aquí por PIDE, como se sabe se está redactando el proyecto en la Sociedad de Galicia, el proyecto de Ártora, en los cuales es necesario tomar posición sobre este asunto. Muchas gracias. Votamos ausencia. ¿Votos a favor? Cando queira. Moción para requerir a supresión do PEASE no ámbito do Plan Sectorial Viario da Área Metropolitana da Coruña. Preséntase esta nota, artículo 22, exposición de motivos e posterior motivos. As políticas do plan en vigor, do plan viario en vigor. Desde o ano 2001, hai 20 anos, cando se aprobou inicialmente o Plan Sectorial Viario da Área Metropolitana, formada por 6 concellos, ninguén pode en dúbida que a cidade da Coruña e a súa contorna próxima constituyen unha realidade económica e institucional de relacións no día a día. Para detectar os problemas e dar solucións a esta realidade, redactase o Plan Sectorial Viario da Rede Viaria da Coruña, Arteixo, Conselleiro, Cambre e Oreitos, aprobado definitivamente no ano 2004 pola Xunta de Galicia e co consenso de todos os alcaldes, representantes do tecido asociativo, empresariais e Cámara de Comercio. En definitiva, un alto consenso que parte dos objetivos de política territorial a conseguir: A. Desenvolvemento socioeconómico; B. A vertebración territorial, equilibrio territorial e cohesión social; e C. A protección do medio natural. Por lo tanto, o Plan Sectorial non só é un documento de traza de unha infraestructura, vai máis aló, é un documento que obriga a na redacción dos proxectos de trazado das infraestructuras que deben ter en conta os objetivos de política territorial fixados no mismo plan. Os requisitos propostos no Plan Sectorial para conseguir os objetivos de política territorial fixados concretase a non existencia de áreas de peaxe no ámbito metropolitano, consolidación dunha malla viaria de comunicación que favorezca a mobilidade entre todos os concellos, programación e dotación de ordenamento e respecto aos elementos que conforman as estructuras ambientais. Non atender a estas consideracións na redacción e execución das infraestructuras é condenar o Plan Sectorial ao fracaso. E como consecuencia negar a población que desenvolve as súas actividades económicas e sociais dentro da área metropolitana, exerceras nas mellores condicións de eficacia e eficiencia en procura dunha adecuada funcionalidade, productividade e calidade de vida dun modelo de mobilidade que non favorece o desenvolvemento económico ni a concesión social. Falamos neste caso do sistema de infraestructuras viarias e por iso non introducimos outros medios como son o tren e posibilidade e a mellora do transporte de autobuses ou outras formas de mobilidade comparativo con outras áreas. A AP9 ten como fin de gratuito a cidade da Coruña, producíndose a súa comunicación a través dun só punto situado na fase marina. Diferenciase de como se produce na cidade de Santiago e Vigo. Nestas, a AP9 as circunda a cidade, o que permite ter dúas ou tres entradas as dúas ás áreas de influencia. Estas singularidades supuseron que tramos de conexión entre puntos da cidade consideranse como tramos de non peaxe, o que supón un factor importantísimo na mobilidade destas áreas. Como singular é o de Vigo, o caso de Vigo, onde a gratuidade esténdese desde outros concellos como son Redondela, Moaña e Merca. A área dentro do Plan Sectorial Viario da Coruña entende adquirido o dereito a un trato igualitario dentro da súa singularidade. Esta trata, como xa dixemos, dar como a AP9 na entrada da Coruña. Por tanto, o entendido como trato igualitario dentro da singularidade trata de fixar o final do peaxe en Guisa. Isto permitiría expor a gratuidade das relacións económicas e sociais dentro da área do plan viario da área da Coruña metropolitana da Coruña. No caso concreto de Cambre, suporía que deixaríamos de pagar o traxecto Cambre-Coruña, que non usamos tanto a entrada como a salida de Santiago, a marxe da reivindicación de conexión de entrada e salida á cidade da Coruña. É por dito que entendemos que a necesidade de formular unha declaración ou manifestación de posición política en relación con este asunto, lo que non cabe dúbida de interés municipal e xeral e, por tanto, que trascende no ámbito local. Por todo elo antecede, proponemos ao Pleno de Adopción do seguinte acordo plenario: declarar libre de peaxe a área interior do Plan Sectorial Viaria no ámbito da área metropolitana da Coruña, proponendo a fin da peaxe no intercambiador de ISA, solicitar as administracións implicadas xunto e Fomento se
se den inicio ás conversacións e actuacións necesarias para hacer efectiva esta declaración e dar traslado da solicitude a todos os concellos implicados de Educación, Cámara de Comercio para coñecemento do opositor. Pero facer só unha aclaración aquí. Sería interesante tamén neste tema, e que non o plantexo, plantexar un número de conexión en Quísamo, conexión con salida a Betanzos. Se conseguíramos trasladar a cabina de peaxe 100 metros máis atrás, ese número resultaría libre de peaxe, por lo tanto, a área metropolitana de acceso a Coruña pois sería moito máis interesante e máis importante. Gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? Cando queira. Gracias. Bos días a todos e a todas. Hoy se trae al pleno esta moción donde solicita declarar libre de peaje el área interior del plan sectorial viario del área metropolitana de La Coruña, proponiendo el fin del peaje en el carretero de Ísamo, un asunto que implícitamente ya fue abordado y respaldado por mayoría en el 1 de julio de 2025, cuando se solicitó la no existencia de peaje dentro del área del plan sectorial. Entonces, como ya dijimos, era necesario que no hubiese peajes, garantizando la movilidad entre los distintos municipios, la cohesión territorial y el desarrollo socioeconómico del área metropolitana. Ya señalamos en aquel momento que la imposición de peajes contradecía los objetivos fijados en el plan sectorial y suponía un trato desigual en comparación con otras áreas, como Vigo o Santiago, donde la movilidad se desarrolla sin este tipo de obstáculos. Sin embargo, desde aquel acuerdo no hemos tenido conocimiento de ninguna actuación concreta por parte de este Gobierno para iniciar los trámites que hicieran efectiva aquella moción. No hay avances, que sepamos, en negociaciones con la Xunta, con el Ministerio, con la concesionaria, ni información sobre cómo se pretende cumplir lo aprobado. Como ya dijimos en julio, la falta de acción penaliza a los vecinos y a las vecinas de Cambre, que siguen pagando peajes en un tramo que, desde el Grupo Socialista, creemos que debería ser. Por todo ello, el Grupo Municipal Socialista apoyará esta moción, reclamando de manera clara y firme que se inicien de inmediato todas las actuaciones necesarias para garantizar que el área interior del plan sectorial viario quede libre de peaje, cumpliendo así con lo que este pleno ya expresó y defendiendo los intereses de los vecinos y vecinas de Cambre. Muchas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? Cando queira. Sí, dentro do que nacionalista imos respaldar esta moción. Facía alusión agora a voceira do Partido Socialista a que se trouxe unha no mes de xullo que reflectía, de certa maneira, pois un acordo parecido, pero claro, que isto habría que traerlo todos os meses. Por qué? Porque na comarca da Coruña temos a desgracia de ter unha administración autonómica que en vez de remar a favor, en vez de contar con nós, en vez de querer potenciar o noso desenvolvimento e o noso crecemento, o que fai non é só poñer paus nas rodas que os pon, sino deliberadamente actuar en contra. A Xunta, o Partido Popular, é o inimigo público número 1 da comarca da Coruña, comenzando por a súa cabeceira e rematando por concellos como Cambre. E o demostra cando fai tratados, en fin, tan fora da lógica como o da vía Ártabra, ou fai absolutamente todo o posible por manternos nunha indixencia de infraestructuras que é impropia do resto do país. E a maiores temos que sumarle o desleixo e de alguna maneira a desilusión e a frustración do goberno estatal e da súa demarcación de carreteras a nivel galego que non acaba nunca de actuar nin de completar o que ten que facer e de alguna maneira pois así estamos. Basta unha visita a 70 km abaixo da AP9 para ver como se negociaron unha serie de melloras vinculadas á concesión e como estas son inexistentes porque nunca ninguna administración pública lle dixo a concesionaria da AP9 mira, vinculado ao aumento aberrante da concesión a maiores de negociar pois a entrada ou entronque coa autoestrada de Ourense en Santiago, pois imos de alguna maneira solventar a desfeita que se fixo, ou que non se fixo, mellor dito, nos 4 camiños de Pravio cando se iniciou a autoestrada, porque non se fai unha entrada e saída de Cambre coa Coruña xa, agora, mañá mesmo, sin ter que esperar a por ningún tipo de trazado da vía Ártabra, nin cousa parecida. Pois, por qué? Porque o Partido Popular entende a Coruña, pois, bueno, como un sitio para vir tomar gin tonics, para facer un chalé que quede a media hora das súas dependencias da Xunta en Santiago, pero preocupación real por esta comarca absolutamente
absolutamente ningún. Tenemos que ser nós, os veciños e veciñas que aquí estamos, os que nos defendamos de maneira continua, porque isto é total e absolutamente aberrante. Non é xa mellora das infraestructuras, sino é a liberalización na sombra ou a sol e playa das peaxes que se dan nas contornas de Vigo, que nomeadamente de Santiago de Compostela, e a relación que temos que sufrir aquí na Coruña, porque non é só que teñamos que pagar en Guísamo, sino que en Guísamo se nos cobra tamén a peaxe na sombra entre a Coruña e a Valcala. Por lo tanto, realmente non é que teñamos, que pagar a cama, que temos que pagar a cama e absolutamente todos os elementos circundantes a algo que non deixa de ser unha auténtica tomadura de pelo. E que atopará, como sempre, pois, en fin, palabras vacuas, oratorias de 4 e fuegos artificiales contables por parte dunha administración que, insisto, pasa políticamente desta comarca e non hai máis que coller o coche e darse unha volta por o conxunto dos concellos da Coruña a ver a realidade das cousas, que non van xa de utilizar un ferrocarril inexistente ou unha rede de transporte colectivo por estrada de autobuses que está pinchando literalmente todos os días. E isto que, por tanto, o noso apoio, neste caso entusiasta, a esta moción, e sabendo e facendo ese chamamento que temos que tratar a defendernos nós mesmos desde xa que a parroquia de Cambre o proxecto do Concello, e iso sería moi importante que tiveramos como Concello de Cambre a sorte de ter un goberno municipal, de ter unha alcaldesa que antepuxera os intereses de Cambre, a camiseta de Cambre, defender os intereses de Cambre, a defender os intereses partidarios, porque a nos de nada nos sirve ter un goberno, ter unha alcaldía que baixa a cabeza esperando pois unha esmola por parte dos amigos do Partido Popular, que non utiliza esa relación ou esa teórica cercanía para poñer os puntos sobre os is, poñer negro sobre o blanco e enriba a mesa as cousas e as necesidades que precisa un concello como Cambre. E iso é unha realidade que objetivamente non se pode negar, porque é tan evidente como que hoxe e agora mesmo de día. Sin embargo, as nosas infraestructuras e as nosas necesidades de mobilidade pois sigue a ser de noite, porque estamos en manos dos auténticos indolentes. Moitas gracias, señor Concelleiro. Bos días a todos e a todas. Non podemos estar máis de acordo con todo o exposto polos compañeros do PSOE, por campo esta moción, e incluso o que transmitiu ahora mesmo aquí o compañero delegado Dani. Creo que sería preciso abordar igual este tema da liberación da peaxe desde un punto un pouco máis amplio. Fai escasamente, aproximadamente un ano, acompaña, en invitación da anterior alcaldesa e o concelleiro de urbanismo, tuvimos unha reunión en Santiago, na Xunta, para tratar, había alta, falouse precisamente do tema da peaxe que seguramente se impondría na conexión ca AP9. Penso que esa peaxe ben imposta, mesmo que está imposta de Guísamo. Vou intentar simplificar un pouco para que se entenda. Santiago e Vigo, antes de poderse liberalizar as peaxes para que a xente pudera circular na súa contorna, fixeron ampliacións na autopista. Nos damos conta. En Santiago temos tramos de 4 ou de 5 carreras incluso, en Vigo aumentouse o Ponte de Rande, precisamente porque a veciñanza de Cangas, Morrazo e toda esa zona poideran circular. Todo isto ben marcado pola densidade de tráfico que pode ahora mismo afrontar a AP9 de entrada a Coruña. Estamos falando de 2 carriles desde Guísamo hasta Coruña. A deficiencia de infraestructuras na Coruña, estamos todos de acordo que hai moita diferencia entre Coruña, Vigo e Santiago en canto a infraestructuras. Aquí isto é nefasto, vemos o tráfico que soportamos sobre todo a día de hoxe a veciñanza de Cambre, tanto no centro de Cambre como na costa da Tapia, precisamente por non ter en Cambre a vía hasta Valía en Pravio xa entroncada, e ter visto a veciñanza da Contorna, Bergondo, etc., a coller a autopista ao Tete na costa da Tapia. Creo que o que habría que añadir, digo, por puntualizar un pouco a esta proposta, sería que se propusera a un nivel máis alto aínda a ampliación da autopista hasta a entrada a Coruña, para que sí que desa forma pudera ser liberada de peaxes. Ao final o peaxe non é máis que
unha forma de limitar un pouco o tráfico que poda entrar ou non ou soportar a autopista no tramo desde Guíxamo hasta Coruña. Entonces, o principal problema creo que ven por aí, claro que estamos a colocar a proposta de que fayan un porcable con esta moción, pero claro, o problema é algo máis extenso ainda. O problema é que hai unha concesionaria que non ten ganas ou non lle apetece, nadie lle fai a forza suficiente para que reforce a súa infraestructura con ampliación e, polo tanto, pois, os veciños de Cambre e da comarca da Coruña pois sufrimos con estos peajes que temos que pagar a diario cando outras poboacións como a de Vigo, Santiago, non. Nada máis, gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Sí. Bueno, non nos vamos a extender moito. Creo que todo está dito. Desde logo, o pretendido coa moción está feito, que era realmente empezar a expresar cada un o que queremos sobre este tema está encima da mesa. Aquí se plantean temas moi interesantes e nos comprometemos, porque así o temos promesado, a traer mocións, senón cada mes, cada 2 meses sobre este tema. Hai moito que falar, hai moito que discutir. Por exemplo, un tema de plantear alternativas e outra alternativa non, nós creemos que non, pero é un tema a discutir. Creemos que con acabar a autopista AP9 en CC en Pisa e darle outra clasificación ou cualificación a carretera con outras medidas hasta Coruña se evita os problemas, porque podes ter media densidade a menos velocidade e non pasa nada porque son 3 minutos. Quero decir que hai moitos planteamentos. Eu sugiero desde aquí que o tema é tan interesante que tenamos incluso nas comisións sobre todo este tema para abordarlo no tema interno da nosa corporación, que non sei, Unión por Cable, desde logo pensaba traer todos os problemas que hai derivados que já se plantearon aquí algúns, máis extensivos, os peajes, os encontros, os estudios alternativos, etc., pouquinho a pouco para ir planteando un compromiso. Pero bueno, o que pretendía a moción está feita, todo o mundo se pone, pero este é bastante nunha mesma línea. Gracias por todo. Gracias. ¿Alguna intervención máis? Pasamos ás votacións. Votos a favor desta moción? Moitas gracias. Ahora sí pasamos a moción de alternativa. Justificamos a urgencia. Sí, gracias. Bueno, urgencia un pouco venerada por la noticia por el otro día de la FEGAP de esos 18 euros a los que llegaría la Xunta en el 2028 y que, bueno, que consideramos que no llegaría a cubrir ni siquiera el coste viendo cómo va la vida a día de hoy. Gracias. Muchas gracias. Votamos a urgencia. ¿Votos a favor? Gracias, Candogueiro. Sí, moitas gracias. A situación da asfixia financeira que padecemos concellos galegos debido ao exercicio de competencias delegadas pola Xunta de Galicia chegou a un punto de non retorno. O caso máis flagrante é a dependencia e o servicio de axuda no fogar. Mentre a Xunta de Galicia ostenta competencia exclusiva en políticas sociais, son os concellos os que a práctica sosteñen o sistema. A administración autonómica limítase a transferir unha cuantía por hora que non cobre nin de lonxe o custo real que os concellos pagan ás empresas prestadoras ou ao personal profesional. Esta diferencia, que debería ser asumida ao 100% pola Xunta do Estado, estarse coberta con fondos municipais, o que supón o detraemento de recursos para obras, cultura, deportes e servicios básicos locais. Recentemente, o acordo asinado entre a FEGAM e a Xunta de Galicia non fixo máis que oficializar unha injusticia. Ese convenio que establece para 2028 unha aportación da Xunta de Galicia de 18 euros hora non cubrirá o 100% do custo do SAF, que neste momento xa está en 24 euros hora e que con toda seguridade se verá incrementado próximamente de forma considerable, porque aceptar as migallas mentre as arcas municipais se valeiran para exercer competencias autonómicas é un erro que non podemos permitirnos por máis tempo, pero que ademais non se trata só dunha cuestión financiera. O sistema de dependencia camiña cara ao colapso. Para evitalo, a Xunta está na obrigada de abrir un diálogo sincero con todas as partes interesadas, concellos, asociacións, ONGs, patronal, sindicatos, axentes sociais, para buscar alternativas e solucións que permitan establecer medidas realmente efectivas e non máis plans de choque ineficaces, absurdos e lonxanos das necesidades reais das persoas dependentes e as súas familias. A crise do modelo imposto polo goberno autonómico do Partido Popular manifestase, por exemplo, nos tempos que tarda a Xunta de Galicia en resolver as valoracións de dependencia, ou na continua perda de calidade do servicio motivada principalmente polas condicións laborais das traballadoras do SAF.
maioritariamente mulleres, un convenio colectivo que leva máis dunha década caducado, sen medidas de prevención de riscos adaptadas, etc. Precisamente, para dar pasos cara a un modelo no que realmente importe as persoas dependentes ou as súas familias, o Concello de Oleiros propuso a todos os municipios da provincia presentar unha denuncia consulta contra a Xunta de Galicia por exixir o cumprimento íntegro do financiamento da Lei de Dependencia. Dende o Poder Municipal como deixar a un lado intereses partidistas e exixir o cumprimento das leis para acabar cos abusos da Administración Autonómica. Por exposto, o Grupo Municipal da Alternativa dos Vecinos solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a incrementar de forma inmediata o financiamento do SAF ata acadar o 100% do custo real do servicio, liberando os concellos de realizar achegas económicas por competentes que non lles son propias. 2. Solicitar a Xunta de Galicia un novo modelo de atención ás persoas dependentes que parta do diálogo con todas as partes implicadas para que se poida mellorar realmente a calidade da atención. E 3. Notificar este acordo a todos os concellos da comarca, a Xunta de Galicia e ao FEAM. Gracias. Gracias, señora. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Gracias, buenos días a todos e a todas. Unión por Cable manifesta o seu apoio á moción de alternativa dos veciños para que os servicios da Xunta de Monfogar sexa asumido ao 100% pola Xunta de Galicia en función das súas competencias e da súa responsabilidade legal e orzamentaria. Están a sobrecargar e a afogar os concellos. Non é xusto que sigan soportando unha carga económica que non lles corresponde, poñendo en risco a súa estabilidade financiera e outros servizos básicos. Os concellos non poden seguir pagando o que outros deciden. Considerámoslo un abuso institucional. Non podemos seguir financiando competencias impropias. Non é unha cuestión técnica, é unha cuestión de responsabilidade política. Non é xusto que os veciños e veciñas teñan que soportar unha responsabilidade que é autonómica. Se a competencia é da Xunta, o financiamento debe ser íntegro da Xunta. Se tes a competencia, tamén tes a obriga de garantir o 100% do custo real do servizo. Non pode ser que a Xunta reclame protagonismo competencial, pero deixe a factura nos concellos. Se falamos de dependencia, falamos de dereitos. Os dereitos non se financian a medias. Gracias. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Creo que lo más lamentable es que se quiere sacar el rédito político de una situación que afecta a tantos seres humanos. No estamos hablando ni de rúas, ni de aceras, ni de edificios. Estamos hablando de las necesidades más básicas que tenemos que cubrir. Según la Ley de Servicios Sociales en Galicia del 2008, aprobado por el bipartito, formado por el PSOE y el BNG, la ley del servicio de ayuda a domicilio en el hogar es competencia municipal. La Xunta de Galicia, aunque no tiene esa obligación de forma directa, incrementará su aportación en un 50% que se traduce en 150 millones de euros adicionales durante toda esta legislatura. Ustedes hablan en esta moción de presentar, como así se presentó en Oleiros, una denuncia conjunta de todos los municipios contra la Xunta. A la vez que hablan de no dejarse llevar por intereses partidistas, disculpen ustedes, pero lo dudo. Permiten ustedes que la deuda siga incrementando, denuncien al máximo responsable, que es la Administración Central, por no aportar lo que realmente les corresponde aportar. Y así podríamos aliviar la carga que tiene que asumir la Administración local. No pongan en tela de juicio el acuerdo suscrito entre la Xunta de Galicia y la FEGAP. Gracias a ese acuerdo se ha dado un paso importante para aliviar la carga de la Administración local. 2026 se pasa desde los 12 euros a los 16 euros la hora. Luego, en 2027 se incrementará de 16 con un euro más a 17 euros y en 2028 será 18 euros. Claro que sí que considero que tratamos un servicio básico, humano, empático, sensible y que todos nos veremos afectados, todo es mejorable. Todo, insisto, es mejorable. Pero compañeros, adopten esa postura tan inquisitiva con la Administración Central para que cumplan con su parte. Y así podremos aliviar la carga local. En base a que consideramos que todo es mejorable por ambas partes, nuestro voto será la abstención. Gracias. Gracias, señora intervención. Gracias. Bueno, desde el Grupo Municipal Socialista de Cambre vamos a apoyar evidentemente esta moción que traía pleno el Grupo de Alternativa
alternativa de los vecinos. Esto no es un debate nuevo, es algo que ya se ha hablado en numerosas ocasiones, en este pleno, especialmente por el bloque que lo ha indicado en más de una ocasión, y nosotros siempre hemos estado de acuerdo. La financiación del SAP es responsabilidad de la Xunta de Galicia y debe cubrir el 100% del coste real del servicio. Podríamos hablar de lo que significa el SAP, ponernos alcohólicos, pero bueno, vamos a ir a notarlo. Usted decía que el 50%, que iba a ampliar el 50% de la financiación del Partido Popular. Bueno, pues en los últimos años yo puedo decir que la Xunta redujo su aportación un 9%, mientras que el Estado, del que tanto usted le echa la culpa, lo aumentó un 138%. Por otro lado, le quiero decir que la responsabilidad es de la Xunta, y se la repito. Es cierto que la parte de dependencia del gobierno se la paga a la Xunta. Y la Xunta es la que reparte y decide lo que reparte de ese dinero al SAP o hacer otra serie de cosas. Ya me adelanto porque me van a decir, claro, pero es que el Estado no paga la deuda que debe. Bueno, pues señores de la Xunta, vayan ustedes al juzgado, reclamen esa deuda. Pero eso no implica que la Xunta tenga que financiar el SAP. Cada euro que los concellos no aportan al SAP es dinero que se deja de usar para otras actuaciones. Es muy fácil seguir echando valores fuera. La Xunta, como bien dijeron, le encanta ser la protagonista, pero luego quien se come los marrones, quien tiene que financiar, quien no tiene dinero para muchas otras cosas que también van a la ley de dependencia en los municipios, son los municipios. Muchas gracias. Gracias, segunda intervención. Santoqueño. Nada, dentro do que nacionalista galego simplemente unha reflexión preocupante, que sí que é preocupante, pero bueno, non é tanto o que diga a concelleira do equipo do goberno, senón, claro, ni siquiera o como dice, sino decir, encontrarse escrito. O sea, a mí é o que me preocupa, porque no medio dun debate pues, podemos decir cosas máis ou menos acertadas, pero traer eso por escrito e verterlo aquí, realmente, dixalo, o sea, que é unha cousa que afecta as persoas, non como as beirarrúas, as aceras e os edificios, oiga, pero a quen afecta as beirarrúas e as aceras e a seguridade vial e os edificios, o dereito a vivenda, que non sei se a ustedes les suena, pero de verdad que non estamos reclamando vivenda, é para a persoa, non é para meter cabalos nos pisos. E son cousas que realmente non teñen, pero nin menos base, non? E vai ser o propio de como Cambre, onde están gobernando 4 de 21, caramba, que lles viría a lixeirar a carga gobernativa facéndose cargo a Xunta de Galicia das súas propias competencias, porque efectivamente este modelo que abre aporta a discriminación no trato aos galegos e as galegas dependendo de onde vivan. Porque non vai ter a mesma atención ese veciño dun concello rural que ten unha administración local moi feble que apenas ten fortaleza para ofrecer servicios que o que vive, pues igual nun concello tamaño medio, dun área periurbana como pode ser Cambre, que mal que ben pode ter recursos para salvar a papeleta, en que sexa moitas veces tan de mal de abasto, como vimos vindo últimamente nos sucesivos plegos, nos sucesivas contratas que se fan cargo deste servizo. Pero volvemos a ser, pero creo que xa vostedes, aparte de defender a Xunta, xa non saben nin o que defenden. É dicir, vostedes escollen defender a Xunta, defender o Partido Popular, en vez de defender os intereses dos veciños e das veciñas de Cambre, e aí se las den todas, porque non ten lógica alguna, desde o punto de vista da xestión pública, que sigan vostedes, neste caso, RQR, en defender un modelo que é clarísimamente deficitario. E aí teñen vostedes dúas opcións: vestir a camiseta dos veciños e veciñas de Cambre e intentar remar conjuntamente, como abra porta, esta iniciativa de alternativa dos veciños para mellorar as cousas, ou darnos aquí unha marea de cifras que ademais é total e absolutamente absurda e contraproducente, porque así nos enteramos gracias a vostedes e damos as gracias de que os 8 de euros non son para agora, son para millones. É dicir, largo de los días, amigos Sancho, pero bueno, ainda así, claro que, en fin, insisto, resulta de todo punto, o digo sinceramente, lastimoso ver como temos unha dereita que non acaba de entender que hai cousas que non son limosnas, que hai cousas que non son cuestión da caridade, ni que
que son lisonxas que se le dan a los pobres, que son dereitos adquiridos, regulados nun marco legal, e que se efectivamente hai problemas no financiamento por parte da administración matriz e estatal a autonómica, terá que ser autonómica quen lle rinda contas a administración estatal, porque si derivado deso a administración local ten problemas para desenvolver o servizo, estaremos todos de acordo no axeitado, no idóneo, no procedente da iniciativa que trae a alternativa dos vecinos para que os concellos lle poñan as pilas a Xunta de Galiza. Outra opción, lógicamente, é afogarnos aquí nunha de cifras, nun juicio de los buenos y los malos, los peores y los mejores, y bueno, esa concepción de los servicios sociales, como, bueno, no sé, repartos de cestas de Navidad, chocolatadas varias y juegos de artificio, que o que fan vostedes, que son uns auténticos irresponsables. Moitas gracias. Intervención, Antonio. Sí, gracias. Bueno, agradecer el apoyo a esta moción de los compañeros que hablaron antes. Sí que, Patricia, con todo el respeto, creo que este es un tema que afecta a Cambre, pero afecta a muchos vecinos de otros ayuntamientos, porque al final, como dijo Dani, Cambre, por suerte, más bien, lo puede ir pagando. Hay ayuntamientos donde el servicio de ayuda de hogar le supone literalmente no poder asumir otras competencias. A Cambre le podemos sumar que si esta competencia la asumiera la Xunta, viendo el problema que tenemos de falta de personal que está afectando a todos los servicios básicos del ayuntamiento, nos ayudaría. Creo que, lo dijo Landa antes con respeto, que al final es muy injusto que la Xunta nos cargue a los ayuntamientos con costes que nos tendrían que ser ajenos. Al final es un problema que viene estructural, me da igual que fuera mi partido, que fuera Fraga, como si fue González Lassi, es que me da igual. Estamos en el 2026 y creo que tenemos que mirar para adelante. Al final, que el Estado y la Xunta tienen un acuerdo y no se ponen de acuerdo y el acuerdo del no acuerdo, nos da igual. Nuestro interlocutor es la Xunta, que es quien tiene la obligación de transferir los datos. Entonces nosotros, Concello de Cambre, vecinos de Cambre, se lo pedimos a la Xunta. La Xunta, si quiere, como dijo Maribel, que se mate con el Estado. No es un problema nuestro. A Cambre le corresponde y eso, y después pues, el Estado pone o no pone, o debe o no debe, dejó de pagar a la Xunta, es cosa de ellos, no es nuestra. Entonces, bueno, yo creo que lo que sí está claro, que ese problema que pueda haber Xunta-Estado no lo tenemos que pagar nosotros, no lo tiene que pagar el Concello, no lo tiene que pagar los vecinos. Gracias. Gracias, señora alcaldesa. A ver, di a señora concelleira de Servicios Sociais, que coñece moi ben, ou debería de coñecer, como funciona o servicio de axuda no fogar, que todo é millorable e lle parece importante un avance de €1, avance que vai ser por ano 2028. E mentras que seguimos afogándonos, abandonando outros servicios de Cambre para poder pagar ese servizo. Vostede sabe, acaba de adjudicarse, acaba de comenzar unha empresa nova de servicio de axuda no fogar. Vostede sabe o que dá a Xunta e sabe o que temos que pagar por hora? O sabe? Porque os 18 euros non chegan nin pa pipas, non chegan para nada. A financiación é responsabilidade da Xunta. Estamos falando dun tema super importante. Non estamos falando de colgar un cuadro ou de, como falaban, pagar unha chocolatada. Estamos falando de servicio de axuda no fogar. Sobrecargan e afogan os concellos. Deixen de defender a Xunta, que é o que fan continuamente. Empecen a defender o interés xeral de Cambre. Gracias. No sé, podían decir los que tomamos chocolatada, porque sinceramente nosotros tomamos no somos conscientes de eso. Punto número dos. Si se ha oído perfectamente, si no lo digo más alto, creo que todo es mejorable por ambas partes. Ahora sí, el máximo deudor es la administración central, que pague lo que deben a las distintas comunidades autonómicas y así podremos mejorar el servicio de ayuda a domicilio. ¿Es poco dinero? Pues claro que sí. Los 24 euros, no llegar a los 24 euros, que es lo que realmente costaría al 100% el coste real de una hora de ayuda a domicilio, pues eso sí que se podría llevar a cabo si aporta el máximo deudor, que la administración central aporta lo que debe. Deberíamos de sumarnos en ese punto todos. Y claro que estamos tratando de seres humanos. Y como consejera de Servicios Sociales me encuentro con casos desgarradores. Por eso necesitamos la ayuda de la administración central. Es lo que estoy
pidiendo. Y acabo de decir que todo es mejorable. Si no hubiéramos votado en contra, por eso la intención de nuestro voto es abstención. Gracias. Gracias. A ver, sinceramente me parece increíble que de todo lo que se ha hablado aquí por todos los grupos, la primera reflexión que se haga es dónde se ha hecho la escuela. Sinceramente, me da mucha pena. Volvemos a lo mismo, lo que ha dicho también Raúl. Si el problema es que el Estado no pague, la Xunta se pegue. O sea, nosotros lo que necesitamos es que aquí, en cambio, la Xunta salga del 100% del coste. Y pero también ellos, no digamos ya en concellos donde tienen muy poquitos habitantes. De todas maneras, es curioso porque ustedes dicen, si el Estado paga ya está todo solucionado, es la panacea esto. Recuerda que esto no es una subvención finalista, quiere decir, la parte de la dependencia que el Estado le paga a la Xunta no va con el, tiene que ir directamente al SAT, sino que es por la ley de la dependencia. Con lo cual la Xunta puede coger ese dinero y decir, bueno, pues vamos a subir 1, 2, 3, 4 euros, lo que quiera, o nada al SAT, y hacer otras cosas, hacer residencias, bueno, eso no estaría tampoco mal, pero puede hacer chocolatadas, porque no es una subvención finalista. Entonces, entérense primero cómo funciona la subvención, qué pasaría si el Estado pagara el 100% de lo que debe. Os vuelvo a repetir, si no están de acuerdo la Xunta con lo que debe de hacer el Estado español, que renuncie. Pero en cambio, lo único que estamos pidiendo, lo que se está pidiendo en esta moción es reclamar a la Xunta que se haga cargo del 100% del coste del SAT. Nada más. Gracias. Gracias. Unha intervención? Sí, nada, nos reiteramos a nosa postura, bueno, das explicacións que dai aquí a concelleira, que, en fin, máis que explicacións, que son unhas non explicacións, porque seguimos sin entender que é o que impide a Concelleira de Servicios Sociais de Cambre exixirle a Xunta de Galiza que faga uso das súas atribucións competenciais para facerse cargo do 100% do servicio de axuda no fogar. Porque eso, entre outras cousas, permitiría destinar cargos e recursos técnicos e humanos do Concello de Cambre, tamén na área de servicios sociais, a outro tipo de cuestións que sí poden ser competencia directa da administración local sin ningún tipo de dúbidas. A nós isto chamamos poderosísimamente a atención. Acabamos de ver neste pleno un exemplo clarísimo. O Grupo Municipal Unión por Cambre trae unha moción e desde a administración, por así decirlo, desde a mesa do pleno, se lle digo, mire, que eso non é a súa competencia, ou non procede, e dicir, isto non dá. Pois non pode presentar esa moción, porque está perfectamente claro e delimitado, se vamos ao proxecto de debate, cales son as súas competencias, as súas atribucións, o marco onde pode desenvolverse. Cando falamos de cuestións administrativas, por exemplo, con multitude de cuestións do tecido asociativo, cando, por exemplo, no tecido asociativo van chocolatadas, e multitude de veces, conforme as bases das subvencións que dá este propio equipo de goberno, este propio goberno, se lle dice, no, en la justificación no puede haber chocolatada, no puede haber chorizo privado, es que ni siquiera en este local social se pueden introducir alimentos, están perfectamente claras as competencias. E a nos chámanos poderosísimamente a atención como neste caso non están claras as competencias, pero que nos chama todavía máis atención é como vostedes non fan o indecible porque estén claras as súas competencias. Máxime cando están gobernando os seus, o Partido Popular, o seu propio partido. E se toda a resposta que teñen vostedes é botarle a culpa a Pedro Sánchez, pues bueno, en fin, ese é o nivel que temos aquí, pero de verdade que é bastante lamentable. Insisto, cando falamos dos servicios no fogar, cando falamos tamén do conxunto de servicios de atención e de prestación social,
poderíamos falar da risga, poderíamos falar do salario mínimo vital, poderíamos falar das axudas á vivenda, poderíamos falar de 40.000 cuestións e o que nos atopamos sempre por parte do Partido Popular é unha querencia desmedida pola dádiva, pola limosna, pola lisonxa, pola alma caritativa, en especial en fechas señaladas e pola ausencia de cobertura dos dereitos do conxunto da cidadanía. Pero sigan ustedes así que estamos contentos. Gracias. ¿Alguna intervención? Por alusión, señor concelleiro. Sí. Me gustaría mencionar, hacer una aclaración. Por supuesto que sería muy útil y muy positivo para este ayuntamiento que otra administración se hiciera cargo de la financiación del 100% de este servicio. Por ilusión. No, yo solicito intervención. Moi ben, pasamos ás votacións desta moción. Votos a favor? Abstencións? Por favor, concelleras e concelleros dos grupos municipais, alternativos veciños, moi importante, presidente asesora, delegada, e a concellera non escrita. Ningún voto en contra, se abstiveron, por tanto. Moitas gracias. Ahora sí, temos unha moción oral do Grupo Socialista. Cando queira. Sí. Vale. La urgencia de la presente moción viene motivada por el hecho de que los 3 reconocimientos extrajudiciales de crédito han sido incorporados fuera del orden del día en la sesión plenaria sin haber sido previamente dictaminados en comisiones informativas ni facilitada la documentación con la antelación suficiente para su adecuado estudio por parte de los miembros de la corporación. La decisión sobre una inclusión se ha producido con menos de 24 horas de margen, lo que limita de manera evidente la capacidad de análisis y valoración de unos expedientes que implican la convalidación de obligaciones económicas. Precisamente por aceptar el correcto funcionamiento institucional al respecto debido a los órganos colegiados y al derecho de los concejales a ejercer su función con plenitud, resulta necesario que el Pleno se pronuncie de manera inmediata sobre la procedencia de dejar estos asuntos sobre la mesa e incluirlos en el próximo pleno con las debidas garantías. La urgencia, por tanto, no radica en el fondo económico de los expedientes, cuya necesidad de pago nada cuestiona, sino en la necesidad de preservar el adecuado funcionamiento democrático de la corporación y evitar que se consolide una práctica que vacíe el contenido de las comisiones informativas y dificulta el ejercicio responsable del voto. Por todo ello, se solicita la apreciación de la urgencia para su debate y votación en la presente sesión. Gracias. Muchas gracias. Votamos ausencia. Gracias. Vale, gracias. Exposición de motivos. La semana pasada se celebraron las correspondientes comisiones informativas sin que en ningún momento se tratase de asunto alguno relativo al reconocimiento extrajudicial de crédito. Posteriormente, en la Junta de Portavoces, celebrada el viernes, se informó de la intención de llevar al pleno ordinario un REC por importe aproximado de 25.000 euros, destinado al pago de pequeñas facturas a autónomos. Quiero hacer una puntualización porque estamos hablando aquí de pequeños autónomos en este REC, pero hay pequeños autónomos como la Diputación de La Coruña Correos. Vale, es una pequeña puntualización. En dicha junta manifestamos nuestro malestar por la forma de proceder solicitando mayor previsión y respeto a los tiempos necesarios para el estudio de los expedientes. Se nos trasladó el compromiso de remitir la documentación el lunes. Sin embargo, la documentación no fue enviada ni el lunes ni el martes, llegando finalmente el miércoles a las 17 horas, a menos de 24 horas de la celebración del pleno. Además, no se trataba de un único REC, sino de 3 expedientes distintos. Queremos dejar absolutamente claro que somos plenamente conscientes de la presión y la carga de trabajo que soportan los funcionarios municipales y reconocemos que realizan su labor con profesionalidad y dentro de sus posibilidades. En ningún caso nuestras críticas se dirigen al personal técnico ni administrativo,
la decisión sobre cuándo se elevan estos reconocimientos extrajudiciales de crédito al pleno corresponde única y exclusivamente al gobierno municipal. Por ello, pedimos que no se pongan en nuestra boca palabras que no hemos dicho ni pensamos, ni se intente trasladar responsabilidades a quienes no las tienen. Entendemos también la necesidad de abonar facturas y cumplir con los proveedores, especialmente cuando se trata de pequeños autónomos. No obstante, consideramos que la reiteración en esta forma de proceder evidencia una falta de planificación, un incumplimiento reiterado de compromisos adquiridos y una merma en el derecho de los miembros de toda la corporación de cable a estudiar adecuadamente los asuntos sometidos a votación. Asimismo, resulta llamativa la incoherencia política respecto al posicionamiento mantenidos en anteriores mandatos, cuando se criticaba duramente el uso reiterado de los reconocimientos extrajudiciales y la improvisación en la gestión. El adecuado funcionamiento institucional exige previsión, transparencia y respeto a los órganos colegiados y especialmente a las comisiones informativas cuyo contenido no puede vaciarse trasladando expedientes complejos al pleno sin el tiempo mínimo imprescindible para su análisis. Por lo tanto, acordar los acuerdos. Por todo lo expuesto en el pleno de la corporación, acuerda dejar sobre encima de la mesa los 3 reconocimientos extrajudiciales de crédito incluidos fuera del orden del día en el presente sesión. 2. Incluir dichos expedientes en el orden del día del próximo pleno, garantizando que todos los miembros de la corporación dispongan del tiempo suficiente para su estudio. Y 3. Garantizar que la documentación completa de los expedientes sea remitida a todos los miembros de la corporación con la antelación suficiente para su adecuado estudio. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Peña. Sí, primeiro, bueno, estou totalmente de acordo con o voceiro do Partido Socialista e quero... No, eu vou usar de porque non sei se coches os que eu o traslado aquí. A secretaria acaba de pedir a palabra. Eu vou pedir falar despois de que fala a secretaria. Vale. No, en relación a la moción que acaba de presentar o señor Alcantarilla, en primer lugar, como me dixen antes, para deixar un asunto sobre a mesa, o asunto que está sendo obxeto de tratamento por parte do pleno. O pleno desta corporación acaba, nesta sesión, acaba de pronunciarse na non apreciación da ausencia dos asuntos, por lo tanto, os asuntos non se trataron ni se debatiron, por lo tanto, non se pode tirar sobre unha mesa algo que nunca estivo na mesa. En segundo lugar, por lo que respecta a incluir os asuntos nunha convocatoria na sesión plenaria, informo que a competencia para convocar a sesión corresponde exclusivamente a señora alcaldesa, por tanto, eso sería máis ben que un robo, e se me remite non escoitei o terceiro punto, que é poñer a disposición da documentación, non? Sí. Pois va unido ao anterior, é dicir, a convocatoria de un pleno as órganos colexiadas da corporación a copia exclusiva da señora alcaldesa, non considero competencia, por tanto, considero que é un robo por os motivos que expusen en relación ao moción anterior do departamento. Eu, neste punto, me pregunto, aquí veo no seu guía unha moción que non sei quen presentou en relación con Palestina. Eso non é ni un tema que teña competencia o goberno, sino que era expresar unha vontade política de toda a corporación. O Partido Socialista propón agora que a señora alcaldesa teña a ver incluir no próximo pleno unha orde do día cun tema específico, pero é que eu quero ir un pouquiño máis tarde. Estou completamente de acordo coa señora alcaldesa de que, claro, 60.000 euros para traer a un pleno, facer un pleno extraordinario, que o PSOE nunca falou do pleno extraordinario, que é pouco. Pois sí, pero mire, prioricen o pago de facturas, prioricen a fiscalización de facturas. Vostedes, que antes falou dos funcionarios, e non serei eu quen vote contra os funcionarios, porque sempre os defendí, vostedes sí que son os que priorizan os funcionarios o que teñen que facer. Prioricen a fiscalización de facturas e veñan a un pleno extraordinario non con 60.000, con 100, con 200, con 300.000 euros, porque outro día en Xunta de Voceiros dixo que iban a vir máis reis e que estaban esperando, e iso é certo, a liquidación do orzamento para traer non sei canto, pero moitos cartos. Pero miren,
E que vou máis aló. O outro día, o viernes, o voceiro do BNG propuxo adiar este pleno. E dixeron que iso era imposible. Pois, se me permiten, vou a facer lectura do artigo 93 do Regulamento Orgánico Municipal. E isto xa ven relacionado con todo, porque sobre todo con esa vontade de diálogo, esa vontade de consenso que tantas veces fala a señora alcaldesa de Cambre. Miren, di o artículo 93.2, no segundo párrafo. Igualmente o alcalde, por propia iniciativa ou por pedimento da Xunta de Voceiros, eso é o que foi o viernes, creo, se non cambian agora as cousas, por causas xustificadas, que creo que está máis que xustificado, poderá variar o día ou a hora de algunha sesión, arrendándoa só o indispensable do día fixado polo pleno. A resolución que se adopte ao respecto será notificada aos voceiros e publicarase no tabuleiro de anuncios con maior anticipación posible. Entonces, igual non era imposible o que pedía o señor Carballada o viernes. Igual non era posible, si toda a corporación estamos de acordo en que o pleno ordinario deste mes, en vez de ser hoxe, fose mañá e tivésemos 2 ou 3 días para ver a documentación. Entonces, non sei por que se sigue con ese empeño de querer ser todo logo, porque a única justificación que eu encontro é non debatamos aquello en lo que podemos tener problemitas, e o que está pedindo o Partido Popular simplemente vostede que ten tantas ganas. Perdón, o que está pedindo o Partido Socialista é que vostede que sempre fala de diálogo, consenso e non sei cantas cousas máis, consensue con nós a forma de traer estas facturas, non estas, moitas máis facturas a pleno, sabe, porque yo dixen o viernes, Unión por Cambre vai a votar a favor do REX, e, bueno, e xa para rematar, por favor, non falemos aquí por respeto a xente que poida estar enferma. Pareceume moi ofensivo o que dixo antes sobre que si Cambre ten un cancro ou era un cancro, a comparativa que rectifique, señora concelleira, rectifique. Un REC, a aprobación de un REC, a aprobación de facturas, nada ten que ver con enfermidades que, por certo, están causando moitísimos estragos en familias, tanto de aquí como de Tuxillo. A mí parece ofensivo ese comentario. Gracias. Nos vamos a intentar apoiar que a moción que presentou o PSOE saia adiante e entendemos que isto non é un rogo, por moito que se lle dixen o informe, non é concluyendo o informe da Secretaria Municipal en donde mete todas esas mocións de fiscalización a ese rollo de rogos todos, e por eso tamén o informe que teñen antes. Quero ver que precepto legal impide que esta corporación se manifeste a vontade de que vostede estudie convocar un pleno para o pago de facturas. Moitas gracias. Gracias. ¿Alguna intervención? Ben, dentro do Bloque Nacionalista Galego, retrotraéndonos a Xunta de Voceiros, dentro do Bloque Nacionalista Galego, retrotraéndonos a Xunta de Voceiros do pasado ventres, pues nos defendemos o mesmo, é dicir, que había, como incluso agora María Paz por por Cambre, pues, leo de maneira literal, resortes para, de alguna maneira, adiar o pleno e satisfacer todos os intereses. Por que? Isto é importante explicarlo, no noso modo de ver. Aquí, en parte, hoxe mesmo, tense mencionado a cuestión sanitaria, ou do campo da feira, ou teña dado neste pleno sobre un plan xeral que nunca chega, ou sobre valores catastrales, sobre cuestións que son realmente importantes, onde pode haber conflitos de intereses e, por lo tanto, conflitos de posicións, de posturas, de opinións diferentes e divergentes na corporación municipal. A quen se lle conte dos vecinos e vecinas de Cambre que estamos aquí debatindo sobre algo no que, no fondo, todos estamos de acordo e que hai que pagar estas facturas. E en que momento, estando todos de acordo, estando todos nese consenso, abrimos a porta ao disenso. A mecánica dos plenos que teñen no Concello de Cambre con carácter ordinario na publicidade mensual é que, primeiramente, hai unhas comisións informativas onde sectorialmente van, por iniciativa do grupo de goberno, as cuestións que se van tratar no pleno que se vai celebrar prácticamente unha semana despois en un terreno con ese tempo entre as comisións e o pleno. Hai incluso unha xunta de voceros onde se supervisan e se validan, por así decirlo, e se poñen en común as cuestións que van ao pleno. Que o que pasa aquí? Pois que un departamento do Concello de Cambre que está, e o sabemos todos, sobresaturado, que traballa seguro que non o 100%, senón o 200% das súas capacidades para sacar cuestións que son realmente anunciantes adiante, saca ás veces lotes da REC, por así dicirlo, con posterioridade á celebración das comisións informativas. E, por lo tanto, esas cuestións non van ás comisións informativas.
Que pasa? Desde o equipo de goberno que se quere levar o tema ao pleno municipal, pois, bueno, se manda un correo, un WhatsApp, ou se chama aos diversos portavoces municipais para decir, oye, mira, vai ir isto porque calou así, entón, pois, para que non teña que esperar un mes, non vai por as comisións informativas, pero nos damos a información. Ben, eso sería o procedente, pero que os precedentes, o que nos din, é que non acaba de ser todo así, porque nin se nos facilita toda a información, nin se nos di a realidade das cousas. Desta volta, viñamos pensando que iba a haber únicamente un REC por un determinado importe moi pequeno, e finalmente hai 3 RECs, un montante xa elevado, torno 65.000 euros, que non é unha coña marinera, e ademais nos non tivemos acceso en tempo e forma a todas esas facturas e a eses expedientes. Estando de acordo que hai que pagar. Dice o compañero do Partido Socialista que non son todos pequenos autónomos, claramente, tamén está a Diputación de Correos, que son institucións e empresas públicas, por lo tanto, non hai un risco de verosímil de dolo ou de calquera mala xestión. Aí, nos estamos a favor de que hai que pagar as cousas, pero tamén de que é importante cumprir os prazos e cumplir a legalidade. E vostedes, equipo de goberno, deberían saber mellor que ninguén, porque moi posiblemente, se están vostedes na xunta de goberno a día de hoxe, bueno, pois porque no pasado en Cambre non se fixeron as cousas como era debido ou como se entendía por parte, nomeadamente das autoridades nacionais, que era debido. Por tanto, nós o que facemos é convidarlos a vostedes a que cumplan a norma, sin máis problema, con total e absoluta normalidade. E o facemos, ademais, sendo flexibles, sendo laxos, sendo propositivos. Oye, mire, retrasamos o pleno, convocas o do mes de marzo uns días antes, o que sexa, porque tampouco é que teñamos isto, hai que deixarlo tamén claro, porque parece que se nos vaya por aí interese en que haxa un pleno extraordinario para cobrar. Porque aquí parece que somos sempre os da oposición os que estamos nun interese pecuniario no Concello de Cambre, e que os saiban ustedes, lógicamente, non viven do aire, que cobran as súas retribucións a finais de mes, como por outro lado é lógico, e así apoia o Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, é que casi xero como cabecín, é dicir, non custa nada chegar a un acordo sobre este particular, non custa nada retrasar o pleno 3 días, porque o Concello funcione, porque se sacan dos RECs adiante, porque temos, pois, efectivamente, esa sorte e esa capacidade de que se vayan pagando facturas, o noso apoio, o pago das facturas vai ser, neste caso, entusiasta, e de verdade, que, insisto, non acabamos de atopar onde está o momento de alguma maneira, de descarrilar e de perder o norte nesta cuestión. E, evidentemente, nos damos a razón, señora alcaldesa, en que hai RECs e hai RECs. Por suposto que sí. E tamén lle dicimos, eu estou seguro que usted non quiso ser ofensiva, pero tamén hai comparativas e comparativas. E a súa, seguro que non foi a súa oportunidade de ser ofensiva, sí que foi desafortunada. E non pasa nada por recoñecerlo, porque todos neste pleno temos realizado comparacións ou comentarios desafortunados. E o seu sobre determinadas enfermedades en un momento realmente o foi. Retomando a cuestión, ustedes teñen por unha responsabilidade sobre unha capacidade súa os mecanismos, as habilidades, as cartas da baralla necesarias para evitar chegar a este punto. E nos o debemos reclamar de que non fixeron o seu dedo. Gracias. Bueno, vamos a ver, aquí o Partido Socialista critica ou afea ou acentúa, repite, se jarta da falta de planificación que traemos nós. Mire, señor concelleiro, a planificación é a que temos, e non daba máis. É a planificación que temos hoxe en día neste concello, co personal que dispoñemos, e a planificación que podemos, non a que queremos. Entonces, creo que ese comentario sobra porque non somos capaces de planificarnos de outra maneira, nas condicións técnicas e personais nas que nos encontramos. Despois, bueno, fala de que tamén afea, o critica, o cuestiona, que son expedientes complexos, que necesitan de moita dedicación, de moito estudo. Sinceramente, facturas por 60.000 euros, usted o valora o cataloga como un expediente complexo. ¿Realmente usted considera que 60.000 euros en facturas de pequenos autónomos, independientemente de esos organismos, son expedientes complexos? Cando aquí se trouxeron RECs por 3 millóns de euros de dudosa legalidade. Entonces vamos a centrarnos, e sobre todo, non nos vamos a rasgar as vestiduras, porque son facturas de todos
de todos os grupos que están nesta corporación, casi todos menos Alternativa, perdón. É responsabilidade de todos. Estamos falando de facturas de 60.000 euros cando aquí se traduxeron RECs por máis de 3 millóns de euros. Creo que temos que ser coherentes, responsables e tamén decirles que neso REC iban as facturas da flota dos vehículos do Concello. É dicir, que se non pagamos esas facturas non podemos renovar o seguro. Polo tanto, os vehículos do Concello van quedar parados e non se vai poder facer uso deles. Esta é a situación cando vostedes desde a semana pasada sabían, eran conocedores de que íbamos traer este REC ampliado de unhas cantidades nada relevantes, con tempo suficiente, que hoxe podíamos abordar, defender e aprobar. Independientemente, cada un ten a súa postura política, a súa decisión, pero isto é unha responsabilidade de todos. E volvo a repetir, é un REC por 60.000 euros, non un REC de 3 millóns de euros como se trouxo aquí, no seu momento de moi dudosa legalidade. Partindo de aí, cada un que asuma a súa responsabilidade. Volvo a repetir, menos alternativa son facturas de todos. No. Quiero que claro que no, porque si estamos hablando aquí hai facturas do 19, pero hai facturas do 22. Vendeban gano e alternativa tampouco. Vale, vamos a exclusión. Gracias. Vamos a ver, o plan de tratamiento, señora secretaria, non é unha moción. Xa está. Non hai segundo turno. Home, isto é valorado como un robo. Diga. Nada, para acabar, señora alcaldesa, non hai factura de retirar nesta edición para aquí. Pero bueno, sí que hai, señor concelleiro, sí que hai, comprobe. Non correis de 3 millóns, señora alcaldesa. Non, do 22. No, dixo antes que trouxemos de 3 millóns. 3 millóns nunca vai ningún problema. A suma, dos, claro. bueno, en definitiva, simplemente, como ya dije usted en alguna ocasión, simplemente lo que yo estoy dando aquí es diciendo o proponiendo una que considero que puede ser una buena serie de traer las cosas. Si no lo quiere hacer, hágalo como usted quiera, señora alcaldesa, que lo haga bien. Señor concelleiro, fago que podo, non o que quero. Moitas gracias. Pasamos, continuamos co parte 3, parte de información, control e fiscalización. 3.1, informes do equipo de goberno. 3.2, dación de conta do escrito presentado por dona María Dolores Panesta en data 23 de febreiro de 2026. Señora, se conta que representaba o constitucional con la concelleira, señora dona María Dolores Panesta, lo que expón que como concelleira do Concello de Cambre comunica a súa situación procesual no procedimento de licencias previas procedimento abreviado 259/2023 seguido ante resultado de instrucción de Educación de la Coruña por el punto de lucha de prevaricación administrativa sobre decisiones de pago de gratificaciones por servicios extraordinarios entregados do Concello. Le solicita que, tendo por presentado este escrito, habilita con el conocimiento do seu partido e na súa virtude teña xa agora que constante formal da vontade da licente de reclamar a esa entidade local todos os gastos de representación e defensa cometidos pola súa condición de investigada no procedimento penal referido no momento en que adquira firmeza a resolución decretando sobre seguimento libre ou provisional e o arquivo das actuacións no procedimento referido. Gracias. Continuamos. Disculpenme que me tengo que ausentar. Gracias. Continuamos. Dación de conta da resolución da alcaldía, concelleiros e concelleiras delegadas e acordos da Junta de Goberno local adoptados por delegación da alcaldía. Siguiente paso, siguiente punto, entramos xa nos robos e preguntas. Cando queira.
Gracias, señora alcaldesa. En comisións informativas, a señora alcaldesa, ante preguntas do bloque nacionalista sobre a situación da relación entre o goberno e a representación sindical e sobre a división dos representantes da CIGA, volveu a facer fortes críticas hacia ese sindicato e, aínda sen nombrala directamente hacia unha persoa en concreto, sinalando que non se pode falar de bloqueo administrativo sen probas que o demostren e mesmo acusar aos representantes sindicais de mala imaxe e desprestixio que están causando a esta institución. Por todo isto, rogamos a señora alcaldesa a que pida públicamente desculpas a todos os cambreses e cambresas, a todos os proveedores e proveedoras e a todos os representantes desta corporación por ser ela a que neste salón de pleno tantas veces danou á institución o nome do Concello de Cambre, cando actuaba como voceira do Partido Popular e o sigue facendo agora como alcaldesa ao facer este tipo de acusacións e mesmo amenazas neste salón de plenario cando intenta incluir no voto dos concelleiros e concelleiras desta corporación. Gracias. Moitas gracias. Bueno, está clarísimo que o robo non vai ser aceptado a xerir un concepto. E eu vou aclarar porque, en primer lugar, cando falan dunha persoa en concreto, se nombrada directamente, aproveito para aclararles que me refería a delegada de persoal en representación da Xunta de Persoal do Concello de Cambre, que mandou esa carta aos medios de comunicación e ás distintas institucións. As funcións dun delegado de persoal, entre outras, e a título de exemplo, son asesoramento dos traballadores, información aos traballadores, participación nas reunións de dirección, intervención en procedimentos disciplinarios, negociación de convenios colectivos, organización de reunións sindicais, promoción de afiliación ao sindicato, é dicir, estas e outras funcións son a competencia atribuída a un delegado de persoal. En ningún momento un delegado debe excederse das súas funcións ou cuestionar asuntos que non son da súa competencia, e moito menos darlle publicidade a unha situación da que carece de datos ou informes que non son da súa atribución. Afirmacións tan graves e tan alarmantes como os servicios que o Concello debe prestar á veciñanza están gravemente deteriorados. As empresas que prestan os servicios teñen moitas dificultades para cobrar. Os poucos contratos que saen adiante quedan na maioría desertos. Moitos procedementos están parados e outros moitos xa non chegan nin a iniciarse. As asociacións veciñais, culturais e deportivas xa están mostrando o seu profundo descontento coa situación. Os servizos municipais estánse prestando con moitas deficiencias. Os veciños e veciñas acuden ao Concello para facer xestións que en moitos casos tardan moito en resolverse. En fin, realmente vostedes creen que isto é exercer a función sindical? Realmente vostedes creen que aquí se está defendendo os traballadores ou se está atacando aos intereses do noso Concello? Con que autoridade administrativa ou política fala esta representante sindical sobre o funcionamento deste Concello? Onde presentou os datos, as probas e os informes que demostren todas estas afirmacións? Todas esas afirmacións dañan seriamente a reputación do noso Concello, porque o presentan como unha administración incapaz de exercer con solvencias, competencias e atribucións que legalmente lle corresponden, sendo, ademais, unha petición anticonstitucional, onde o artigo 140 da Constitución Española di que o Concello de Cambre ten autonomía propia para decidir como organizarse internamente e como xestionar os seus asuntos. Vostedes creen que esta delegada sindical actuou dentro das súas atribucións? Cumpriu ca súa obriga como representante dos traballadores? El Real Decreto Legislativo 3/2015 de 30 de octubre, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley del Estatuto Básico del Empleado Público en su capítulo 6, concretamente en el artículo 52, habla del Código de Conducta, donde los funcionarios deberán actuar con arreglo a los siguientes principios: objetividad, integridad, neutralidad, responsabilidad, imparcialidad, confidencialidad, dedicación al servicio público, transparencia, ejemplaridad, austeridad, accesibilidad, eficacia, honradez y respeto. Y el artículo 53 dice que los funcionarios respetarán la Constitución y el resto de las normas del ordenamiento jurídico. Su conducta se fundamentará en consideraciones objetivas orientadas hacia la imparcialidad y el interés común al margen de cualquier otro factor que exprese posiciones personales, familiares
corporativas, clientelares o cualesquiera otras que puedan colisionar con este principio. Y el apartado tercero del mismo artículo dice que ajustarán su actuación a los principios de lealtad y buena fe con la administración en la que prestan sus servicios, con sus superiores, compañeros, subordinados y con los ciudadanos. Por lo tanto, creo que ustedes se equivocan de persoa a hora de exigir disculpas. Un político pode e debe expoñer a realidade dun concello, porque é político. Está capacitado para facelo. A súa labor é contarlle aos veciños o que pasa no seu concello para que sepan se os seus intereses están sendo ben atendidos e se os seus cartos se gastaron debidamente ou non. Un funcionario sempre deberá guardar lealtade á administración. Sempre. Non se confunda, señora concelleira, eu son política e alcaldesa, non son funcionaria. E sobre o tema do que amenazo neste salón de plenos, lle pediría que fora máis cuidadosa cas súas expresións. Se vostedes confunden alertar, avisar ou explicar con amenazar, entonces ou teñen un problema ou están intentando confundir aos veciños e aos membros desta corporación. O meu deber é avisarles das posibles consecuencias legais e penais que poden ter determinadas votacións ou situacións. Se vostede, señora concelleira, di que isto é amenazar, entón está demostrando que os seus intereses son outros e non a defensa deste concello e os seus concelleiros. Como, por exemplo, voulle poñer a votación do beneficio industrial de Axiña. Eu pedílles nese pleno que foran consecuentes e responsables co seu voto, que valoraran as consecuencias. En vez de tomarlo como unha recomendación, o tomaron como unha amenaza. Unión por Cambre votou a favor do pago do 6% e a concelleira non adscrita tamén votou a favor. O Tribunal Supremo, en sentencia 1620/2025 de 11 de decembro, ditada pola Sala do Contencioso Administrativo, onde expresamente di que se excluen os gastos xerais e o beneficio industrial por prestar servizos sen unha base contractual e legal. Ademais, de outras sentenzas onde condenan a políticos e a empresarios por permitir e pagar o beneficio industrial. Ante esta situación, o meu deber, señora concelleira, é avisalos das consecuencias e pedirlles responsabilidade no seu voto. O ser político non nos dá patente de corso e debemos actuar, silencio, por favor, e debemos actuar conforme a lei. Creo que se confunden ou queren confundir aos demais, actuando libremente sin respetar as normas e tomando decisións arbitrarias que poden traer, evidentemente, consecuencias xudiciais. O meu deber é defender a legalidade e os intereses deste concello. O seu deber, señora concelleira, é actuar en consecuencia. Gracias. O rogo non se acepta. Pois, se nos permite, creo que temos un segundo turno. Primeiro, agradezo a recomendación, pero creo que aquí todos lemos os informes. Se non se informa, xa se informa todo o que hai que informar, de verdad. E fixo agora unha lectura aí de non sei cantas leis, e olvidouse dunha, artigo 20 da Constitución Española que defende o dereito á libre expresión. A ver si vamos a volver a tempos atrás, do que aquí hai que ter cuidadiño porque cada un di. E mire, falou vostede de beneficio industrial, pero non lembra as sentencias que están chegando de abono íntegro de facturas ao Concello de Cambre. Por certo, outro día meteron a doblada, dixeron que mandaron as sentencias e mandaron o seu carto. Ou ben, fuiste listo, porque cando abro o correo vexo que non están todas, dixen, joder, me la metieron doblada. 3, pero nós pensamos que incluso lle aplaudimos en comisión, por fin mandan as cousas cando as queremos. Pois non. Mire, vostede, bueno, isto de falar de aquí de ilegalidades ou como supostas ilegalidades é algo xa habitual que xa viña facendo, hombre, desde a oposición. Antes falou do REX. Mire, os REX que se aprobaron están no Unión por Cambre, polo de agora non están judicializados.
tempo tuveron a levarnos ao xulgado e se non se fixo, pois algo que terá que ver. O que sí quero deixar claro é que vostede acaba de decir ou dixo en algún momento que se estaba ensuciando ou se estaba, poniendo de entredicho a... Sí. Ensuciar. No, pues retiro ensuciar. No, retiro ensuciar. A veces uso... Igual le pasaba a usted, que empezaba aquí a soltar cando estaba na oposición o que lle viña pola boca. De hecho, retiro eso da minha intervención e digo que se está perxudicando a imaxe do Concello de Cambre. Cando vostede falaba de Concello ao borde do colapso, xestión negligente, vostede estaba axudando. Acaba de decir ahora que ten que defender o interés xeral do Concello como alcaldesa que é, e certo, eu tamén teño que facelo, eu tamén o teño que facer. E prova de que o estou a facer é todo o que fixen estando aí sentada. Defendín sempre o interés xeral do Concello. E vostede agora veu aquí a ler un montón de secuencias de jurisprudencia, de artigos, de non sei de que, pero se olvidou de que esa persoa terá dereito a expresar o que considera. Ou aquí solamente ten dereito vostede a liberdade de expresión. É que eu non entendo nada, de verdade. Cóstame entendelo. Leo aí as obrigas dos funcionarios, sí, pero aparte do funcionario é unha persoa como vostede e como a mí. Vostede, aparte de ser alcaldesa, é Diana Piñeiro e ten unha liberdade de expresión que lle garantiza a Constitución española como a todo o resto dos españoles e españolas deste país. Entende? É que eu non entendo a que ven todo isto. E entonces, sei que non iba a aceptar logo, evidentemente, sigo insistindo, e non o dixen, nin o digo, nin por Cambre, que vostede sí que amenaza. Vostede aquí ven e di, cuidadito con lo que votáis. No, sí que, pero se o acaba de decir el mes pasado, hombre, acaba de decir el mes pasado. E nos advirte, non, é que do que ten que advertirnos xa nos advirten as advirtadas nos seus informes. Só hai que leerlos. Señora concelleira, a dirección deste Concello de Lugo, é meu deber recomendarles e advertirles das consecuencias, é meu deber, xunto cos habilitados nacionais. Siga así, son 4, a ver si é certo que algún día que empezan a falar do resto e intentamos chegar a corrupción. Gracias, continuamos. Muchas gracias, señora alcaldesa. Moi bo día a todos e a todas e a todos, perdón. Eu, personalmente, sempre me expresei o máximo respeto cara a vostede, cara a todos os membros desta corporación. Sempre pediría humildemente que se nos dea o mismo trato, no mínimo, sin levantar a voz, sin berrar, porque se vai de berrar para ter máis razón, aquí debemos berrar todos. Entón, eu pediría que se tratase de falar con un pouco máis de moderación, porque nós non estamos aquí como traballadores de vostedes, non somos representantes do Concello, representamos os veciños de Cambre. Entón, cando nos berran a nós, pois tamén lle están en parte berrando os veciños. Por tanto, lle solicitaría humildemente que se tratara ao resto de concelleros con un mínimo de educación. Moitas gracias. A día de hoxe, Cambre ainda non pasou por pleno a conta xeral de 2025, o que impide que esteamos ao corrente para poder solicitar subvencións, como foi o caso do Obradoiro de Emprego, e non sabemos se alguna outra. Tamén preocupa que nos informes da intervención relativos ao plan de obras e servizos que se aprobou en pleno o 6 de febreiro de 2026, a propia interventora advertía que non estamos ao corrente coas obrigas tributarias e coa seguridade social. Ante isto, visto os antecedentes de impagos no seu día a Seguridade Social e o IRPF, situacións insólitas en Cambre, rogamos que de unha vez por todas o Concello de Cambre se poña ao día as súas obrigas tanto tributarias como coa Seguridade Social e mesmo o pago do IBE que o puxeron ao día o pasado 26 de xaneiro ao facer o ingreso do segundo, terceiro e cuarto trimestre de 2025 como no tema da rendición de contas a fin de non ser sancionados outra vez coa perda de subvencións ou incluso con chegar a ter que devolver alguna. Moitas gracias. Sí. Con respecto a esto, me gustaría recordar la situación en la que se encuentran los departamentos, en este caso de régimen interior e intervención, con la jefa de unidad de régimen interior de baja desde julio, el jefe del área de régimen interior de baja desde enero, la interventora municipal de baja desde julio, con hasta 5 cambios en la intervención municipal en menos de 3 meses, la técnica A2 que se dedicaba a la contabilidad de los gastos se fue a otro ayuntamiento en mayo del año pasado,
Desde entonces, este grupo municipal lo que ha intentado es reponer este personal, como ya le he dicho, con incorporaciones de nuevos interventores, incorporación de un nuevo técnico a intervención en septiembre, un intento frustrado de cubrir esa baja de la jefa de la unidad de régimen interior y con la elaboración de listas, de nuevas listas de A1s para cubrir la actual baja del jefe del área. Al mismo tiempo se están elaborando unas nuevas bases para elaborar una nueva lista de jefes de la unidad de régimen interior. Evidentemente todos estos problemas y faltas de personal, esa falta de listas disponibles de las que poder tirar y reponer esas bajas, lleva a que la carga de trabajo de ambos departamentos se acumule en el poco personal que queda, además de los continuos cambios de interventor municipal, como ya he dicho, hasta 5 cambios en 3 meses. Todo esto lleva a ciertas situaciones, obviamente, no son deseadas ni tampoco controlables hasta cierto punto. Con respecto a la regularización de las deudas pendientes, cuando en su momento preguntaron, claro que se había regularizado la situación tanto de seguridad social como de IRPF. Lo que pasa es que posteriormente van llegando, por ejemplo, en los últimos días, el ejercicio de la seguridad social por parte de la tesorería del 2023 y del 2024, por menos de 200 euros. Pero llegan, son revisiones de oficio que realizan estas administraciones y te llenan, y entonces vas a tener una deuda. En el mismo caso, una regularización de oficio del IRPF del año 2024, que nos llega ahora hace unos días, y eso te lleva a una deuda. Y es así, entonces, obviamente, hay que intentar solventarla a la mayor celeridad posible, pero por eso está en esa situación el ayuntamiento con deudas que va continuamente solventando y poniéndose al día y que a lo mejor en días posteriores o semanas posteriores vuelven a surgir otras de regularizaciones o por ejemplo de un error en una conciliación de las nóminas del Concello, presentadas de la Seguridad Social hace unos meses. Bueno, pues esas cosas están pasando y encima con la falta de personal que hay, pues estas cosas se agravan y se retrasan el abono de esas deudas pendientes. A partir de ahí, ¿es el deseo de todos poner al día el ayuntamiento estas deudas y regularizarlo? Por supuesto. Es que le acepto el ruego, porque estoy de acuerdo con usted, soy el primer interesado, junto con todos los miembros de esta corporación, en que el ayuntamiento esté al día. En cuanto a la cuenta general, volvemos a lo mismo. Ha habido 5 cambios de interventor en 3 meses. Hemos tenido varios interventores diferentes, aparte de la carga de trabajo del propio departamento. Entonces es complicado algo tan complejo como una cuenta general en esas circunstancias haberla podido llevar en tiempo y forma, que habría sido lo deseable para mí primero, se lo puedo asegurar. Desde intervención se está haciendo todo el esfuerzo posible y esperamos que en los próximos días ya termine la interventora sus informes, que está haciendo un gran esfuerzo para ello, y poder llegar a convocar esa comisión el próximo mes. Y es lo que está haciendo, el esfuerzo que están haciendo los funcionarios de este ayuntamiento, no este gobierno, porque este gobierno intenta priorizar, intenta pedir, intenta animar a los propios funcionarios incluso, pero hay situaciones sobrevenidas que se han dado. Y esto lleva a estas situaciones irregulares. Yo supongo que todos de mayor o menor medida lo entenderán. No es lo deseable, les puedo asegurar que soy el primer interesado en poner todo esto al día. Y en ello estamos. Y cuando a lo mejor lo ponemos, de repente, unos días después, surgen otras regularizaciones, recargos o lo que sea. Y esta es la situación. Procuraremos que esto se evite lo menor posible, procuraremos que cuando surja una deuda, un recargo, una regularización de oficio, abonarla el mismo día, no más tarde el día siguiente, para que el ayuntamiento esté al día con sus deudas con Hacienda y la Seguridad Social. Pero quiero que sean conocedores, ustedes y los vecinos que están escuchando, de que es una situación complicada por la excesiva carga de trabajo que tiene el personal y la falta de personal, que cuesta reponer porque no hay unas listas actualizadas que se puedan utilizar. Y ahora no estamos en ello. Simplemente, nada más, se acepta el ruego porque estamos tan interesados como ustedes en regularizar esta situación. Gracias, continuamos. Sí. Solo por aclarar, acaba de decir que la intervención está con cuenta será, exactamente con qué cuenta será. Con la cuenta general del año 2024 están terminando los informes preceptivos para poder convocar la comisión correspondiente. Sí. Gracias, señora alcaldesa. Mire, señor Rubén,
Sempre aduce de que non hai persoal. O mellor é que o teñen máis repartido. Preguntei creo que foron nas comisións ou manifestei que na ADL hai 4 a 1 ou a 2, e preguntei cantos proxectos se levaban a cabo. E díxoseme que ningún. Non, díxoseme que ningún. Que o único que estaban facendo para as axudas e demais. Entón, eu pregúntome se a cuestión é do persoal que está máis repartido e ahora mismo non teñen proxectos en que ocuparse, tal vez poidan facer traballos en outros departamentos porque son personal altamente competente e altamente retribuído. Entón, non sempre vale de non temos persoal e non funciona. Aí hai persoal e os proxectos non os vemos. Entón, as súas directrices políticas son importantes para que o funcionarado funcione. Unha proposta. Gracias. Sí, con respecto a esto, totalmente de acuerdo, y de hecho ya en estos días se valora la opción, se ha hablado con el personal correspondiente y se van a incorporar a ayudar en determinadas tareas, en intervención y en régimen interior, personal de ADN. Gracias, continuamos. Gracias, señora alcaldesa. Cambre está sumido nunha caótica situación en canto a pagos de facturas, en donde ademais de acumular un período medio de pago que chega aos 197,34 días en decembro, é un despropósito en canto ás órdenes de pago que se están a facer sen cumplir coa Lei 39/2025, o ano está mal, de 1 de outubro de 2015, creo que é. Procedimento administrativo común das administracións públicas que establece no seu artigo 71, en el despacho de los expedientes se guardará el orden riguroso de incoación en asuntos de homogénea naturaleza, salvo que por el titular de la unidad administrativa se dé orden motivada en contrario de lo que quede constancia. Un claro exemplo puido comprobar Unión por Cambre en canto a pago das asignacións aos partidos políticos da Corporación Municipal, en donde, mentre os proveedores deste concello superan con largas os 100 días para cobrar, o Partido Popular de Diana Piñeiro tardou un día en cobrar. Fixo o día 30 de decembro de 2025, despois de presentar a documentación ou a solicitude o día 29 dese mesmo mes. Unión por Cambre presentou a solicitude do primeiro semestre do ano 2025 o 16 de xuño de 2025 e reiterou dita solicitude o 9 de outubro de 2025 se que a día de hoxe se lle quixera ingreso retributivo. Lonxe de recoñecer que pagan a quen queren, porque a Alternativa dos Vecinos tamén cobrou o 30 de decembro de 2025 solicitando o cobro da anualidade en agosto, a señora alcaldesa declara nos medios que o pago aos grupos políticos non é unha cuestión que dependa do goberno, sino de la intervención municipal. Semestralmente se nos abona unha asignación que tenemos que solicitar e documentar. Los dos grupos que le han ingresado es porque hicieron eso. Los otros tres o tenían fallos en su solicitud o la enviaron tarde, sabiendo de antemán que está mentido. A solicitude vai dirixida á alcaldesa e é a alcaldesa ou o Concello de Economía e Facenda que ten que indicar a intervención os pagos que se deben informar para poder pagar. Por todo, tanto antes que rogamos se rectifique públicamente o dito por parte da señora Piñeiro, recoñecendo ou ben que está a mentir ou que, o que sería ainda máis grave, que como alcaldesa se está incumplindo o principio de igualdade e despacho de asuntos similares por orden de entrada por descoñecemento posible. Gracias. Con respecto a este ruego, no se va a aceptar. Ni la alcaldesa ni el concejal de Hacienda han pedido, ni de manera verbal ni por escrito, que se excluya de una propuesta de fiscalización o de pago ninguna asignación de un grupo municipal. Si tienen pruebas de lo contrario, sienten vulnerados sus derechos, pueden acudir a la justicia ordinaria, aprovechando alguno de los paseos que están realizando los juzgados. Silencio, por favor, silencio. Señora alcaldesa, vostede é tamén a miña alcaldesa, eu son vecina de Cambre, e pídolle que lle diga ao seu concelleiro que retire o que acaba de decir.
Si non, non me sentiré representada por vostede. Porque, que ten que ver eso de paseo por los juzgados a falar do que estamos a falar aquí? E que me parece unha falta de respeto total e absoluta. Señor concelleiro, limítese ao contido do robo e asusta a súa resposta. Gracias. Sí hubo errores por parte de algunos grupos municipales o lo presentaron tarde dichas solicitudes y pasarán a tramitarse en cuanto se corrijan, o si ya se han corregido, desde luego no se preocupen que a partir de ahora estaré pendiente de que sean incluidas sus asignaciones en las correspondientes propuestas de fiscalización de pago y de fiscalización de facturas y correspondientes pagos, por supuesto. Pero sí que hubo errores o retrasos en presentaciones de algunas solicitudes. Nosotros ni vigilamos, ni estamos atentos, ni nos enteramos de cuando un grupo municipal presenta una solicitud de asignación de su grupo municipal, aparte de la nuestra propia. En este caso, que están haciendo referencia, que otros grupos municipales fueron ingresados y ustedes no se preocupen, que estaremos más atentos en esta situación. También me gustaría informarles, aprovechando ya este ruego, que la semana pasada, esta semana se firmó una propuesta de fiscalización de facturas que va incluida esa asignación. Con respecto a las asignaciones, pues ya le digo, este gobierno, estos concejales no intervienen en cuándo se fiscaliza, se paga o no se paga una asignación de un grupo municipal. Pero bueno, no se preocupen, que estaremos más atentos a ello. Moitas gracias. No, pero se aceptou. Ni se aceptou. Entón, se non se aceptou, vou a integrar coa súa, se me deixa retiñas. Primeiro, non dixe en ningún momento que vostedes excluísen o pago. Non dixen eso. Digo que vostedes sí que poden dar, vostedes priorizan o que ten que facer intervención e dirán, fiscalicen estas facturas ou estos abonos. Mire, vostede, o problema que teñen é que pensan que este é a súa casa e que poden facer e desfacer como lles ven en gana. Sei que igual non o debería de decir, pero vou non decir. Señora alcaldesa, tomo a palabra o vaya, en algunhas cousas tome vostede a iniciativa e algúns asuntos, porque o que a segunda intervención do concelleiro rectificou, pero a primeira pareceme saída de tono completamente. Mire, decía vostede porque non presentarían ben os papeles, non, é que levou a treuxe copia de todo, Primeiro, nos solicitamos a primeiro semestre o 16 do 6 do 2025. Cando hai un erro, teñen que pedir unha subsanación. Se non hai petición de subsanación, a mí está todo correcto. Pero, cale a miña sorpresa que recibo unha chamada. Resulta que non tenemos el CIF, pero que Unión por Cambre leva aquí 15 anos. E non lle estou botando a vostede a culpa, porque non é culpa vosa. O que digo é que aí igual tedes que ver que algo non está funcionando. Unión por Cambre pedindo 16 do 6, ahora me di que ahora está para la resolución preparada para cobrar. Bueno, moi bien. Se aquí non se trata de que estemos ansiosos por cobrar a anualidade do 25. Aquí se trata de que vostedes nun día pediron a asignación e xa se lles pagou. Que pasa? Ese día de intervención dixeron vamos a priorizar o pago do Partido Popular. Hombre, a ver, que non nacimos ayer aquí ninguno, E Unión por Cambre a día de hoxe non recibiu petición de subsanación ninguna. E máis, en outubro volvei a reiterar o pago do primeiro semestre. E tampouco tienen contestación. Está moi ben que ahora digan que teñen a resolución firmada. Si se me requeriu por unha chamada telefónica, que eso creo que en procedimento administrativo non é nada, e pedín, e tuve que meter o CIF, un CIF que leva aquí, pois, desde que entrou Unión por Cambre na corporación, o ano 2015. Por eso que non entendo nada. Teñen un verdadeiro follón montado con isto. Non é unha cuestión de que necesitemos, porque algún igual pensa que agora estamos aquí reclamando os cargos, primero nos pertenecen, hai un acordo plenario. E segundo, que non entendo que agora xurdan problemas cando nunca xurdiron en todos estes anos. É o que digo. E sí creo que vostedes sí teñen potestade para ver, sobre todo, cousas que lle chegan a vostedes. Que estas solicitudes de petición de asignación, sí, señor. Bueno, eu cando era alcaldesa a mí me chegaban, porque van dirixidas á alcaldía. Vostedes non as viron. A vostedes ahora non lles delegan os papeles que van dirixidos á alcaldía. Pois mira, extrañame moito, porque outros que non van dirixidos á alcaldía contestaos a señora alcaldesa.
Véxase esas escritos de algunhas asociacións que iban dirixidas á Deputación e a resposta é da señora alcaldesa. O sea, contesta, aunque non va dirixido a vostedes, e o que vai dirixido á alcaldía non o contesta nin o ben. Isto é increíble. Nada, pois estaremos atentos a ver se regularizan isto nunha vez en acordo plenario que deberían de respetar. Moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos con robos do Partido Socialista. Cando quería. Gracias, Cabeza. Bueno, adelante para este ruego, para no hacerlo tedioso y como tienen mucho por escrito, solo vamos a hacer el recordatorio del tema de lo que incluye el ruego. Nada, solo decirle al señor Vázquez que el tiempo que usted esté gobernando, que la gobierno va a ser poco tiempo, haga las cosas muy bien y muy despacito, porque si no, igual se va a llevar alguna decisión como usted. Ruego número 1. En el pleno del 27 de diciembre de 2024, ustedes desde la oposición empezaban un ruego diciendo textualmente: desde el Partido Popular rogamos que cumplan con robos aceptados. Hacerlo sería una forma de mostrar respeto a los grupos de esta corporación. Respecto a esta corporación es lo que llevamos pidiendo desde hace meses, tal y como pedían ustedes en su día. Respeto que no tienen desde el momento en que no responden o no gestionan los robos que no aceptan. No dan respuesta a las preguntas y no tenemos constancia de que se inicien los trámites necesarios para llevar a cabo las mociones aprobadas. Por si les falla la memoria, les recordamos aquí algunos de los ruegos que se han aceptado y que han quedado en el olvido. Ruegos sobre la APP de avisos cámaras. Ruego sobre el autobús universitario desde Cámara. Ruego pidiendo que se nos responda a nuestros ruegos y preguntas. Ruego sobre la tutora, sobre la futura jubilación del responsable de las áreas de urbanismo y régimen interior. Evitar la marcha de funcionarios. Ruego sobre el contrato de limpieza. Ruego sobre la situación de los contratos básicos. Y estos son los ruegos del Partido Socialista. Cada grupo municipal tiene otros tantos, si no más, sin contestar, sin tramitar, etcétera, etcétera. Podríamos hacer lo mismo con las preguntas sin responder, o cuya respuesta fue que estamos en ello, y ya nunca más supimos nada. Podemos hablar también de aquellos ruegos y preguntas hechas de forma oral que no se contestaron en el momento y se han quedado en el limbo. No nos olvidamos de las cuestiones, por ejemplo, del autobús de la Castellana. Por todo esto, rogamos que este gobierno se ponga de manera inmediata con todos los ruegos que han aceptado, las preguntas que no han respondido y las mociones que se han aprobado, ya que, como di a nosa alcaldesa, hacerlo sería una forma de mostrar respeto al grupo de la democracia. Muchas gracias. Bueno, voy a poner todo o meu respeto. Volvo a repetir que isto non é gusto ni capricho. Facemos o que podemos, vamos como podemos, ao ritmo que podemos e dependemos de moitas outras persoas que están na situación na que están e todos vos sabedes como é a situación. Non vamos a recalcar outra vez ni a recordar. Damos o rogo, evidentemente, é a nosa responsabilidade, é o noso deber, non podemos eludilo. E, bueno, tamén, ao mesmo tempo agradecemos este resumo tan completo que nos presenta o Partido Socialista e que nos recorda e nos chama a atención de que están aí e que hai que enfrentalos e hai que dar resposta. Contamos que en breve se incorpore esa persoa de confianza, ese persoal, que poida facerse cargo de toda esta documentación, de toda esta información e poder responder en tempo e forma, poñernos ao día e darlles as respostas que piden, que exixen e que por dereito lles corresponde. En o seu momento se pedín disculpas en máis dunha ocasión. Ojalá poderamos chegar en tempo e forma con toda esa información, pero non é posible. Non é posible, volvo a repetir que isto non é intencionado ni con mala fe, é o que é a realidade que estamos vivindo hoxe en día en Cambre. Esperamos conto que a semana que ven, a partir da semana que ven, poderá incorporarse esta persoa que llevou a encargar exclusivamente estes temas que poidan xa dar salida e resposta a todo o que de aquí me plasma.
Gracias. Continuamos. Perdón, señora Clarisa. Acaballe de agradecer ao Partido Socialista que fixera este listado. Nós non imos a facer ningún listado. Fagan vostedes os deberes. O sea, miramos polo Concello, traemos a proposta, mandamos a proposta, cumprimos todos os plazos, presentamos en tempo e forma, debates, aprobas, pasa a la nave del olvido e logo ainda temos que volver a reiterar. Eu, Partido Socialista, penso que tedes mellor humor que a mí isto come de moi mal humor. Son unos pocos, señora. Xa, bueno, que está ben que mencionedes que estamos dos outros grupos, todos sin contestar, prácticamente. De cando me lanzanos unha cenoura esa, burros non somos, burros non nos ponía ninguna cenoura. E, por certo, en todas estas contestacións que está dando o Partido Popular, recórdame moitísimo as películas de un tal Ozores que falaba sin dicir nada, verdade? Decía cousas, pero en realidad non dicía nada. A ver, Señora concelleira, non faga esa comparación. sí, o próximo día... Señora concelleira, por favor. Oye, creo unha tienda que mi pequeño non sabe entender os servicios. Señora concelleira, non faga esas comparacións, por favor. Sí, por supuesto, eu tamén dereito a decir o que penso, señor concelleiro, como está facendo vostede, gracias. Bueno, continuamos. Logo aceptado, cando queiran. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, está claro que esto no es intencionado. Eso no lo dudamos, pero han sido nosotros los que han querido estar gobernando. A día de hoy nos han aprobado las cuentas de 2024, cuentas que debían presentarse antes del 1 de julio de 2025 y por supuesto no se ha realizado su liquidación. A mayores no se prevé que se aprueben pronto las cuentas del 2025 en su liquidación. Esta situación tiene graves consecuencias. Ya se ha perdido la subvención de los talleres duales de empleo, que impidieron la realización del obradoiro de empleo del instituto sanitario. Les recuerdo que en esta misma situación pueden estar las subvenciones de violencia de género y empleo. Además, si no aprueban las cuentas del 2024, se podrían perder la mayoría de las subvenciones futuras. Por ello, rogamos y exigimos que se presenten y aprueben las cuentas sin más demora. Muchas gracias. Sí, se acepta el ruego. Como ya mencioné anteriormente, se están terminando de realizar los informes por parte de intervención y, bueno, a la más brevedad será la convocatoria de la comisión correspondiente para tratar esa cuenta general del año 2024. Gracias, continuamos. Gracias. Debido a información que se nos foi proporcionando en pleno de comisións informativas de xeito fragmentado e pouco explícito sobre a situación actual das subvencións a entidades sin ánimo de lucro, rogamos que na primeira quincenada de marzo se nos remita un informe claro e detallado sobre o estado de ditas subvencións. Esperamos que nesta ocasión o concelleiro delegado, ademais de alegar a carga de traballo, se tome a molestia de revisar correctamente a situación, xa que eso obriga a Donicela se pretende desempeñar ben o seu traballo. En definitiva, non estamos pedindo nada máis que algo que o concelleiro xa debería saber. Se pedimos que o comparta. Gracias. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. La primera quincena no. Hasta la primera semana de marzo, que es la siguiente. Tendrás tu informe sobre la mesa. Gracias. Gracias. Continuamos cos rogos do Bloque Nacionalista. Cando queiran. Gracias, señora alcaldesa. O noso primeiro rogo en parte foi tratado, pero nos ainda así o queremos contestar porque só temos unha solicitud de que queremos que se cumpla. A vista de como foron devastados algúns dos exemplares das árbores do campo da feira, plantéxase unha dúbida que merece ter resposta concisa e documentada
dos actuales responsables municipais. Segundo se publicou en prensa, hai un número significativo de exemplares de malas condicións e fan necesaria a súa eliminación. E para ello, precisase dun arqueólogo que vixie o proceso. Dentro de negar, queremos total transparencia neste asunto, o que nos leva a solicitar que se nos facilite o documento que autoriza a levar a cabo abro comillas, poda, cercenación, diría eu, do xeito que se fixo e tamén que se nomee de algún xeito os exemplares que son susceptibles desas actuacións, xa que resulta altamente sospeitoso que só os plátanos de sombra cortados, cercenados, foron precisamente os que estorbaban para a instalación da macrocarpa. Por certo, solicitamos tamén un informe que justifique a colocación desa estructura, posto que antes non se justificaba, non se levaba a cabo. Bueno, vamos a ver, eu aquí o que quero aclarar é que quero deixar constancia de que non hubo ninguna intención desa poda para colocar a carpa. Non é así. O informe da poda é de setembro de 2025. Ca programación de traballo, ca orden o desarrollo desos traballos. Si coincidiu ca instalación da carpa foi porque os árboles tuveron máis tempo do debido ou esperado as luces de Navidad, porque a empresa, pois por unha causa, por un motivo ou por outro, non daba vido a sacar as luces, e da que chamábamos prácticamente todos os días. Ese retraso coincidiu prácticamente a instalación da carpa, pero non hubo ninguna intención, ni se fixo con intención ou con idea de poder instalar esa carpa. Foi unha coincidencia axena ou allea a todo o que estaba previsto. Volvo a repetir, o informe de setembro do 25. Se non se podaron antes esos árboles é porque coincidiu que as luces non as daban sacadas a tempo. Non foi con ese ánimo, non hubo ninguna dirección, ninguna decisión, ninguna orde á empresa que se podara desa forma determinada para instalar a carpa baixo ningún concepto. Foron coincidencias que poden levar a pensar, pois bueno, sí, situacións que non son reais nin se ocasionaron para eso. Acepto o rogo para darlle traslado do informe, dos informes que aquí me piden. Sí, no, digo que se nos pode enviar ese informe de setembro, porque o que enviaron outro día é de febreiro deste ano. Sí, gracias. Si no se comentó, usted que se inició a boda por cada programa, que se sabe que se estaba me forma una pregunta. Autorización de patrimonio para empezar cualquier tipo de poda de este estilo, no a poda normal que se hace a los años, sino este tipo de poda, no me hacía falta un arqueólogo para tala. Sí, bueno, que ustedes... Para tala, ¿no? Para poda, perdón, para tala. Vale, solo una cuestión. Ustedes le llaman poda, tala, nos le llamamos poda. Vale, gracias. Gracias, continuamos. Como puntualización as palabras da señora alcaldesa que foi polo alumeado, miren, o Lazarillo de Tormes, o cego era cego, pero non era tonto, non tampouco, O sea, poníame outro exemplo para que eu comulgue sin ser católica, pero disto non lo traga. Imos con o noso segundo robo. Perdón, quería intervenir sobre esto que se me fue solo una pregunta. El informe al que usted se refiere es el de 2025. Entiendo que dice que hay que podar exactamente esa línea de árboles por esa altura y el resto varía con podarlos así con bracitos. O sea, eso es lo que pone ese informe. Y luego, claro, fue la casualidad de la vida
que hizo que se pusiera esa carta. Eso es lo que usted nos quiere decir. Señora concelleira, le remito o informe para que aclare todas esas dúbidas. Gracias. Continuamos. Perdón, no acuerdo, Carrisa. Como lo vimos todos, incluida la Carrisa, pues bastante claro. Logo número 2. Levamos pedindo desde hai máis dun ano unha listaxe de locais municipais, asociacións municipais, que asociacións usan os locais. Bueno, mesmo que aquí van palabras en castelán, que se me puxo o traductor aí ao español. Un tamén de fallo. Que actividades se devolven nos mesmos locales municipais. Desde que gobernaba o León por Cambre seguimos esperando, posto que a concelleira naquel intre dounos información parcial, que quedou sin completar. Vostedes estaban facendo o mesmo, polo que sospeitamos que non teñen esa información ao día e que, por tanto, a administración local está cos ollos cegos de como se manexa o patrimonio de todas e de todos e quen ten autorización ou non para facelo. En aras da transparencia e por clarexar dunha vez por todas algo que atinxe a toda a nosa sociedade, solicitamos que se nos facilite documentalmente a información que se plantexa neste robo a maior inmediatez. Necesitamos un registro local, un registro municipal de todas las asociaciones, del que carecemos desde hace años, que permitiría a las asociaciones tener una personalidad jurídica y que pudiera facilitar el acceso a la información de las distintas soluciones. La inscripción es necesaria para evitar inseguridad jurídica y asegurar la operatividad de dicho registro. Por esto he luchado. Me he presentado donde tenía que presentarme y se me ha contestado que no hay personal suficiente. Algo que soy consciente que no hay personal suficiente y haría falta un funcionario en exclusiva para que se pusiera, digamos, a actualizar este registro que desde hace años no está actualizado. Gracias. Gracias. ¿Se acepta o no? Se acepta. Muy bien. Gracias. Continuamos. Perdón, que me queda unha pregunta. O registro local sempre existiu. Usted me dice que non existe un registro local. Actualizado. No, Actualizado. non está actualizado. No está actualizado. En calquer caso... Desde hace años, pero no está actualizado. Con lo cual, si una cosa no está actualizada, un registro poco operativo, eso. Gracias. Gracias. Continuamos. 3. O inventario municipal non está actualizado nin publicado na página oficial do Concello cando isto é unha obriga ineludible cando se compone a información. Se ben é certo que o tema heredado das malas prácticas do reportable no desleixo que fixo sobre este tipo de asuntos, calararemos todas e todos os que aquí representamos a veciñanza que ter fora do foco público este tipo de información non é de recibo. Dende o BNG xa viñemos advertindo desta eiva en innumerables ocasións, pois esta opacidade e o cumprimento da lei perxudica claramente a veciñanza. Non imos aceptar que hai unha falla de persoal. É tempo para levar a cabo estas actuacións, posto que vostedes, como outros gobernos anteriores, esforzanse moitísimo en contratar todo o que sexan festexos, pero isto non. Por tanto, poñense as pilas, organicen as prioridades reais que pasan por todo o antes mencionado. E tal xeito que solicitamos que se proceda de inmediato a dar os pasos necesarios para a actualización do inventario municipal e a súa aprobación. Aceptada. Gracias. Continuamos con robos de Alternativa dos Vecinos. Sí, gracias. Este que hai expedientes que se agilizan para sacar adiante, pasando todo o procedimento administrativo por los prazos a premio, tal como podemos comprobar coa cabalgata de Reis o máis recentemente co Entroido. Rogamos se lle desta premura e agilidade a outros tipos de contratos menos populares pero básicos e que dan un servicio máis integral á veciñanza, como por exemplo o de actividades físicas e da saúde. Gracias.
Gracias, señor concelleiro. Desde el área de Cultura y Deporte se han comprometido a tener los pliegos terminados la semana que viene para proceder a realizar los pliegos administrativos y a realizar los preceptivos informes. En relación con esto, quería pedir unha vez máis, porque xa o pedimos en outras ocasións, por favor, que nos acheguen ese plan anual de contratación que iba a chegar ao 2025, que acabou, a ver se achegan ao 2026 para saber cales son as prioridades de contratación. Gracias. Muchas gracias. Continuamos. Solo una pregunta. Está aceptada, ¿no? Sí, claro. Gracias. Recollendo a información das pasadas comisións tras un troco do grupo por cambio solicitando copias das resolucións de uso exclusiva dos locais, rogamos a renovación dos convenios das asociacións que teñen a cesión e uso de locais sociais de xeito permanente, tal e como ben establecido na ordenanza municipal da cesión e uso de locais sociais. Gracias. Se acerca. Gracias. Continuamos. Sí, pois, aproveitando os rogos dos compañeros de Alternativa dos Veciños, por favor, pasádenos esas resolucións que a día de hoxe ainda non chegaron. Gracias. Continuamos. Sí, gracias. Rogamos a actualizo o portal de transparencia da web municipal que leva sen actualizacións dentro do inicio desta legislatura. Gracias. Se acepta luego. Gracias. Pasamos ahora sí a las preguntas. Comenzamos con las preguntas de bien importante. Antonio. Moitas gracias, señora alcaldesa. Por que se perdeu a subvención da Xunta para facer o obradoiro de emprego dual Proxevis despois de 12 anos celebrándose sen problema ningún? Por no tener aprobada y presentada a la cuenta general por las circunstancias que anteriormente he mencionado de dificultad en las que se encuentra el Departamento de Intervención. Gracias. Siguiente. Muchas gracias, señora alcaldesa. A día de hoxe está totalmente justificado o obradoiro de emprego Proxevis que se desenvolveu o pasado ano e que foi solicitado e posto en marcha polo Goberno Unión por Cambre, ou corremos algún risco de ter que devolver esa subvención? Este martes de esta semana fue justificada y presentada la documentación de la solución. Continuamos. Muchas gracias. A día de hoxe, o Goberno de Ana Piñeiro ainda non comenzou os cursos de formación do Plan AFD. Vanse celebrar estes cursos ou como o obradoiro non se van poñer en marcha? Muchas gracias. No se van a celebrar debido a que es necesario renovar las listas de docentes de los cursos que habitualmente se venían desarrollando, como el de soldadura, fontanería, y es necesario renovar esas listas de docentes. Y en eso está el Departamento de Educación. Gracias. Pasamos ás preguntas do Partido Socialista. En las últimas comisiones la alcaldesa indicó que aprovechando estos días de sol se iniciaría de forma urgente el arreglo de los baches que tenemos por todo el concejo. ¿Cuántos baches se han arreglado y cuál ha sido la prioridad? Sí, gracias. O luns empezamos polas gabelas dende a Rocha ata a Rúa Príncipe. O martes a zona do Temple, Rúa Constitución e o Paseo Marítimo. O mércores na Rúa Fontiña, a Casilla e a Mil. E hoxe xoves o centro de Cambre, Contido e Allán. Gracias. Pregunta número 2. No la vamos a hacer lugar en una hora. Vale. Pregunta número 3. Gracias. Os veciños siguen sin actividades. E segundo dixo a alcaldesa no último pleno, están mirando un contrato ponte mentre se terminan os plegos do novo contrato. Xestionáronse algo ben indicado ou seguimos a ver as ver? Vamos a ver, eu o que dixen que o contrato puente é factible sempre cando teñamos os pregos do contrato. Non podemos tramitar un contrato puente se non temos os pregos. Esa é a orden ou a tramitación administrativa. A semana que ven temos a previsión de ter o contrato, os pliegos destas actividades, entonces sí, xa poderemos tramitar e xestionar un contrato puente para acortar tempos e plazos e poder resolver este problema canto antes. Gracias.
Perdón, preguntaba, sí. ¿En qué situación se encuentra actualmente la despensa municipal? Vamos a ver. Señora Concelleira, quere extenderlle ahora ou yo por escrito ben? No, se lo expreso. Porque si quieres te puedo hablar Si temos datos ahora que contestar, e se non o deixamos, pues hai que No, a mí simplemente me gustaría aclarar que ya hace unos meses quedamos que los robos orales se contestaban en el siguiente pleno de la mesa. Pero non se pode Gracias. E dará o traslado pertinente. Gracias. Pasamos ás preguntas do bloque. Cando queiran. Perdón, Rubén, a forrar de decir eso quedabas mellor. Non me capto, nunca contestades nada. Isto é como un estar enamorado de outro lle paga caso, porque aquí estamos igual, ni tanto no pouco. Bueno, enamorados non, Enamorados non. Cando queira, señora Concelleira. Imos a logo. Cal foi o motivo que causou o desatino de modificar o descorrir do desfile das carrozas e comparsas do Antroido de Cangue? Quen propuxo meterse por unhas rúas incapaces de acoller algún dos vehículos, o que obrigou a ter que ir ata as naves de Cela, que é como se salía sempre de ali, e que deixou a xente sin disfrutar do acto que estaban ali esperando, lógicamente na zona das naves. Vamos a ver, isto non ten outra resposta que foi un criterio que se tomou pensando que era a mellor opción. Nas reunións previas de organización do Antroido, os técnicos correspondentes valoraron esta posibilidade pensando que iban a facilitar o traxecto e que iba a ser mellor para todos. Incluso fixeron comprobacións no mesmo sitio e así acordaron e pensaron que era o mellor para o transcurso das carrozas para evitar problemas. Por eso consideraron esta opción como máis viable, pero bueno, a veces as cousas un se dá conta no momento, no lugar e na hora propia que non era o acertado, non? Pero bueno, se valorou polos membros da organización e que podía ser a mellor opción e a que menos problemas nos podía dar. A miña pregunta é: quen propuxo meterse por unhas rúas incapaces? Eu non teño formación vial importante máis que de conductora, aprecio que por ali non se podía meter. Pregunto, quen? Membros da organización. Iso non é quen. Membros da organización que nos juntamos, nos reunimos previamente os funcionarios e os técnicos indicados para facer, digamos, esta planificación do traxecto. Gracias. Hai un responsable do evento. Alguén que ten que asinar, non sei se o concelleiro delegado ou a alcaldesa, directamente lo digo por lo Sí. O que digo de José Luis Ozores. Sí, por suposto. Pero bueno, foi valorado por personas expertas en estos temas. Policía, protección civil... Protección civil e policía. Protección civil e policía. Despois de tantos anos, ese percorrido estaba estudiado aquí, sabemos moito, realmente consideraron que era o máis adecuado a transformación dese percorrido, e o máis seguro. Dubido moito. Pois, así foi, con todas as mellores intencións e a mellor voluntade que todo resultara o mellor posible e a valoraron como a mellor opción, pero bueno, unha para aprender, outra para saber, simplemente. E o ano que ven, si estamos aquí, pois esta opción está máis que descartada. Continuamos, gracias. Boas a todos e a todas. Nas pasadas comisións informativas, mediante dunha pregunta nosa do BNG sobre a instalación do punto violeta e onde se nos contestou que non tiñan previsto montalo como tal,
pero si deixaron que buscarían unha alternativa dixeron que buscarían unha alternativa e onde houve un ofrecemento de información para ela por parte dos grupos de oposición. Vimos con total carraxe que non había nada ao respecto nunha festa con tantísima xente, mesmo menores. Cal foi o motivo de por que non fixeron nada? Absolutamente nada, deixando a Cambre, como sempre, a cola da sensibilidade coa problemática da violencia contra as mulleres. Gracias, señora concelleira. Dicieron usted nada, porque había cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, pendientes. Sí, con respecto a lo de punto violeta, he consultado donde corresponde hacer los servicios sociales y voy a dar paso a la información que se me transmitió. Ainda sen as competencias da nosa área, ningún dos técnicos e técnicas do noso departamento teñen asignadas entre as súas funcións as de desenvolver as políticas de igualdade. Asemade que aínda que algún técnico a dos do departamento se fixera cargo da organización da actividade e da creación dun punto de vista para desenvolver a celebración do 2016 sería todo luces inviable debido a que é materialmente imposible iniciar un procedimiento de contratación dos materiais, persoal e coordinación necesaria para a solución do mismo, tendo en conta que non é a primeira vez que se contrate, por lo tanto non se podría optar por un contrato negociado sin publicidade. Se informa tamén que siguen as recomendacións para a implantación de puntos violetas e normas para a súa instalación da Secretaría de Estado de Igualdade para a Erradicación de Violencia contra as Mulleres pertencentes ao Ministerio de Igualdade é preciso que o equipo de atención este composto ao menos por dúas mulleres con formación en materia de xénero, violencia machistas e sexuales, algo que non ten ningún técnico de servicios sociais comunitarios deste Concello. Solución, porque non me quedo só con o problema, solución, pasa por aumentar a dotación de personal e servicios sociales. Gracias. Continuamos. Mira, perdón, e se non, porque que se fala dos cursos xa. Esos cursos, pues sí, pero también dependemos de la posibilidad que los hagan los funcionarios, que son los que tienen que hacer, y que tomen el tiempo necesario para hacerlo. Gracias. Continuamos. Dá moito alento estas respostas. Alento de moito. Teñen vostedes constancia de que houve un centro de día privado no noso concello aberto durante anos. Teñen coñecimento de que actuaba sen autorización municipal. Gracias, señora concelleira, por a súa pregunta. Acaba de dicir anos. Nós ainda levamos uno. Iso por un lado. Por outra parte, non teño obligación de saber se había digamos, un establecimiento no legal, porque todavía non era de concelleira, ni como parte de ninguna, digamos, non estaba ni siquiera na oposición, acabo de explicitar usted durante anos, os podo dicir que, en todo caso, como se me contestou, desde se tenía que contestar, que só les faltaba tener que tamén estar pendiente das licencias que vean urbanismo, ou urbanismo, Gracias. Continuamos ca pregunta de Andogueira. Non me respondeu, non teño obligación de saber. Perdón, usted é concelleira de maio. Xa trouxe unha pregunta neste sentido ou un robo. Para que un establecemento e máis esta sensibilidade que un centro de día funcione, terá que ter autorización municipal. Ben, usted acaba de chegar, que non acaba de chegar, leva xa tempo. Diante da miña pregunta, usted ten que preparar a resposta, ir a ver a disciplina ou a onde competa, informarse de como está eso e contestarme debidamente o que me pregunto. Xa sei que Unión por Cable non dixo nada nese tempo e tamén o deixou usted, pero eu pregunto a usted. Entón, contésteme usted o que eu lle pregunto. Consultou vostede o expediente? Teñen incoado algún expediente en disciplina? Acabo de dicir que eu non teño constancia en centro desas condicións. Se tuviera constancia, habría incoado. De todas formas, esa responsabilidade correspondería a gobernos anteriores, como acaba de decir usted, durante anos. A miña pregunta era outra. Gracias, sí, porque non ten constancia.
Lo que sobra é que a Conselleira de Servicios Sociais diga que só faltaría que eu tivera que estar pendiente da lei. Porque te imagina que existiu ese efecto de día estable por un imagina que ahora non funciona, imagina que quere volver a funcionar. E obviamente, en principio, sin dinero. Un grupo municipal trae a pregunta aquí a poñer o equipo de goberno sobre a mesa. Coño, que non nada a hacer. E digo, mirar o tema, e non responder aí pola brava de que eu non teño que sonar a Señor Concelleiro, ese caso non se vai dar porque chegado o momento de controles, mecanismos e permisos que impidan ese tipo de actividade. Gracias, continuamos. Ando Peña. Aparte da pregunta que temos escrita, temos unha hora. Sinto moito, que se está morando isto un pouco, pero bueno. Paso a primeira pregunta. Tras as continuas borrascas subidas este inverno, a auga caída fixo estragos en camiños, estradas e tamén o paseo fluvial ao longo do río Medo. A senda e os aparcamentos que xa non se atopaban en moi bo estado antes das choivas precisan de arranxo un mantemento urxente. Hai uns meses presentamos unha moción apoiada por todos os grupos desta corporación que era complementaria ao convenio que se concebiu a asinar con Augas de Galicia cunha inversión de preto de 900.000 euros. Xa que se acerca a primavera, problemas como o Ponte de Madeira do comezo do itinerario continúan sen arranxarse a visa veciñanza, preguntamos que avances hai ao respecto. Sí, Augas de Galicia nos iba a remitir esta semana la propuesta de convenio para poder informarla y comprobaré luego tras este pleno que comprobaremos, a lo mejor incluso ya lo hemos presentado hoy mismo. Entonces lo comprobaremos y cuando la tengamos nos haremos llegar al mismo tiempo que mientras tanto lo van informando los correspondientes técnicos. Gracias. A siguiente. Vale, unha pregunta ahora. Bueno, ben nada porque pasei hoxe, entonces dime conta que a situación continúa. Queda pouco máis de un ano para que remate esta legislatura, seguramente acabaremos, por desgracia, para toda a veciñanza, igual que comenzamos. Llevamos case 3 anos solicitando ao anterior goberno, agora a vostedes, que se tome algún tipo de medida para corrixir o incivismo que impera neste concello, tanto en zonas urbanas como en medio rurais, en referencia a utilización dos contenedores de lixos materiais que en eles se depositan, creando en moitos puntos auténticas escombreiras. Propuxemos que se puseran carteles en locais sociales, nos tabuleiros municipales, incluso sinais de todos os contenedores indicando a que tipo de sancións se expoñían aos veciños que non cumplían a normativa vixente. Medidas como a APP de avisos para que a propia veciñanza incluso se ven actitudes incívicas que pudiera denunciar en que fueran anónimamente. Informamos recientemente da escombreira que se está a convertir os contenedores que hai en Altamira no cambio de sentido na Nacional 550. Altamira e Cambre. A pesar de que as diferentes gobernos parece que se esqueceron deles, hacerse mal estado camiños que parecen feitos para carros, deficiencias de seguridade viaria nunha carretera moi transitada e agora unha escombreira. Cando se vai a tomar alguma medida ao respecto? Propoñemos, como recollendo o cable da voceira de Unión por Cambre ante este robo, me parece que foi robo en pasadas comisións, non as estas, do mes pasado, mover os contenedores máis preto das viviendas para que disuadan un pouco a xente a deixar nese punto mudanzas enteiras das casas. É un tema que estamos nel, bueno, estamos mirando a posibilidade que plantexou usted de mover os contenedores para evitar esas escombreras e, bueno, estamos volcando o consorcio, pedindo, expoñéndole propostas a ver se non se aceptan. En canto sepamos algo e teñamos algo en firme, pois así lo daremos claro. Agora mismo, no que se convertiu ese punto, ahora mismo hai escombros que están invadindo a carretera, o sea, quero dicir, nunha zona de tránsito dos vehículos, xa non é só alrededor das comunidades. É terrible, sí, estamos pendientes. Pois, sin máis asuntos que tratar, damos por finalizado este pleno.